As conversas da Lobeira Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a unha nova conversa da Lobeira nestas semanas intensas na Lobeira Today Remata a semana que ven, asegúrovo lo que despós da semana que ven e tra lo parón da ponte da Constitución íbamos a eh, hacer una, una reorganización de contenidos eh, que nunca llegará, pero íbamos a tentar por lo menos, <laughs> Diago Yago así que no enco cabeza. Bienvenido, Yago de Recuncho Gamer, al Loira oh, Today. Hola, ¿qué tal, Frank? ¿Cómo andas? Por segunda vez tentamos esta historia. <laughs> voy a hacer como que no pasó, entonces sí, no sé, perfecto, no sé de qué me falas. Perfecto. Tenemos con nosotros a Yago Gordillo, eh, responsable... Eh, eh, Guión, eh, responsable ideólogo y a decir ideólogo e comunicador eh, Tralacanle Recuncho Gamer aparte de guionista músico arreglista eh, eh, guionista showdición vale perfecto eh, <laughs> tengo que disculpar porque esta conversa fue a primera da nova tempada bueno a primera polo touch da nova tempada de conversas de Lobeira, pero por cosas de vida mmm, la que utilizaba otro programa eh, houbo fallos técnicos, moitos fallos técnicos, non ía ben o directo, cortamos o directo, eh, despois quedamos en directo, rajando aquí, despotricando do mundo, eh, grazas a Deus, démonos conta, quitamos todo, etc. etc. E quedamos para repetila de novo. Entón, Iago Gordillo, saben xos chicharos? Os chícharos, confundo chícharos con chicharróns Os que son carnes son os chicharróns, non? Si, sí, os verdes, os verdes, eu digo que, che, os verdes Que xa me lembro como dixexe na primeira vez Os que se debullan, os que se debullan Entón, con esas nin tan mal Eu levo peor os dos, chicha, dos chicharróns que os chichos Si, sí, os chicharróns non che molan, ou que? Non, eu teño un problema As carnes que comezan co coche Porque non son de churrasco Bueno, chorizo si sí. Que non comezan Ay, con coche coche o si o chorizo, o vale, vale, vale. chocolate, eso sí. Pero chícharos, churrasco... O churrasco non che mola. O chicle, bueno, depende do sabor, pero o chicle como formato así tampouco me, me entusiasma. No, non son, son o que rouba os, os criollos cando hai churrasco. Porque, porque outro... É dicir, vale. cando, cando fan churrasco que te invitan, piden tres criollos en vez de un para ti. Eh... Pois pues sí, eh, bueno, Aquí estamos, eh, aquí estamos falando que... de comida, como sempre Sí. Home, se non se, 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 no, se, no, se aquí... home, comezas con pregunta de chicharros que esperabas. Sí, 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 sí. O es, eres... Esta, esta pregunta está ampliando últimamente. Eres desa de élite que come mesmo os chicharros cruz? Ou cruz non che sabe? Eh, no, de, fe, de feito, a ver... Mm, Prefiro os chicharros, os chicharos, pero tampouco son o, o maior fan deles. Eu acompáñame con cousas. Cómelos pocos. porque hai que comer algo verde, pero nada máis por sí, darlle no, do, coro do, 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 sí, no, do verde tampouco é meu favorito. Vale. Eh, outra das preguntas que xa che fixen e volvo che repetir era gusta máis a praia ou a montaña? De que eres máis, Iago? Pois, eh, claro, estou pensando sempre no que no que no, que xerre, no. no eh, non eu creo, final, no, non penso iso. Creo que son máis de, de montaña, Eh, porque más que nada porque la playa me resulta relativamente incómoda por los demás areas y mm. todo eso ah. ahora sí adoro mar pero igual no tanto en formato playa sino pues es un paseo por la costa sí. sin areas, o, o un o, barquinho o... o un barquinho mejor Barqui, barquiños sí bueno estamos no levando. que eh, he tenido un problema con los medio de transporte últimamente? Aviones levo mal. Eh, barquiños estamos mejorando. O sea los barquiños van para arriba o los aviones van, van para abajo. Ah, barquiños a alza, barcos a alza, aviones eh, sí justo al revés de a lo que debería ser. Bueno tampoco. Bueno, pues, eh, digo va a jodido <laughs> cuando tenías que ir a Estados Unidos o por ahí no digo nada. Na, vas a ternizar bueno, un pouquiño, Cando mes. Me, cando ten unha no, droga que non me entere de nada en todo o go, facer, sabes, aí pódenchenche facer un MA, eh? Pódenche meter algo na leite, eh? Algo no leite darche, durmes e despertas despertas alá. Tamén, ben, no? ben, Para isto non é non apto para millennials, eh? só so para a xente que via o equipo A. Eh, e agora a última que ha doito facer. Aldea, vila ou cidade. A ver, probar prové iso eh vila cidade. porque bueno, son de Carral, eh do núcleo de Carral onde paran todos os buses e eh, e tal. Entón claro, a aldea teño cruxade sí Si que é certo que eu creo que desde a pandemia tal eh non yo lle estou vendo todas as vantaxes que ten a cidade, que igual antes eh, obviamente teson a comodidade de unha comodidade de ter servizos, comercios, ocio e todo isto. Pero, claro, ent entendemos que a vila pode estar nese punto intermedio, entón, claro, eu agora mesmo, pois igual, se o traballo permite estar telemáticamente, pode estar unha vila como trabalhando cómodamente, pois igual, moi ben. E non aldea, se estamos cun unha conexión a internet, Ostris. o maldito, o maldito internet, que sexa aceptable, non che digo ir aí a... A tope, a pero bueno, era. para, para, para ir tirando, sí, sí. No, enton... no, é, é que, é que eu digo sempre, se tivera unha conexión como Deus manda na Lobeira, mi madre quería. Isto podía ser a hostia. Claro, entón eu sí si, si, que igual, eh, máis novo, pois igual sí si que me tiraba máis o tema cidade e todo isto, pero a día de hoxe, eu non sei se por tema da pandemia, que, digo, mira, eu estou aquí no, no recunchiño aquí metido, e as veces tam, o sea, obviamente estou saindo moito menos do que saía antes. Eh, E es... nin tan mal. Digo, sempre sempre che apaixoaron os, os videoxogos? Porque entendo que esas coleccións que tais por aí detrás non se fan soas, non se fan de hoxe pa mañá, é dicir, non entrache Antonte no Amazon e dixache, vou facer a colección de... No, iso vende de lonxe, entón Cando, cando foi a túa primeira e coido que esta pregunta xa xa fixen outra vez sí, cando, fo... cal foi a túa primeira videoconsola a primeira eh, consola e videoxogo que, que lembra? Pois, queres que faga en plan visual collo eh, apaño aquí atrás ou como queiras? Como queiras. A ver, a primeira, sinto libre. Fo... Sí, sinto libre. Vou facer aquí un, uns exercicios os do podcast te de imaginación. Na primeira consola que tiven foi en Reis do 92, foi unha eh, Sega Mega Drive. Que uh -huh. ven sendo Esta, esta que está aquí, se acaba de dar algún cascallazo, pues, eh, non lle oh, so, bueno, una... Unha das primeiras sí. de Sega. Eh, bueno, a, a, digamos en Europa das que mellor funcionou. OSE, e aí a viña, oise. e viña cun xogo que, bueno, xa non o saco porque teño aquí neso noso adoiro, da aí de detrás, que é o Sonic. O primeiro Sonic the Drive foi o primeiro xogo que tive. e Eh, um, el a experiencia foi moi, foi moi chulo porque non es, eu creo que tamén o Sonic ten unha cousa que para un rapaz daquele momento tiña cinco anos, se non lembro mal, se si, tiña cinco, eh, ten unha cousa que a nivel de música e de cores eh pois pues era super super chamativo. E era moi xogable, so, verdade, eran eran xogos realmente que aínda que errabas ao principio cando collía a velocidade molaba moito, porque era moi xogable, era un pouco interviña ao principio a sorte moito. Si, sí, en, un xogo que es excesivamente que castiga moito, o sea, que se deixa xogar e ir avanzando, incluso cas capacidades motrices que podía ter o con cinco anos. Que eu lembro que para pasar a primeira fase botamos un mes de isto de, de ter que chamar, porque claro, viño meu primo tamén que me sacaba, creo que andaba por los 12 anos. Eh, eh, que se realmente si disfrutaba da, da Sega Mega Drive. sí pero aún así claro el piña de spectrum tenía otros shows que eran otro estilo eh, este claro al final ahí no andamos pasado primero el jefe la primera fase eh, lembro que o, o día que al final fue un eu pero por chiripa porque uno no atacaba eu esquivaba eh, iba como, eu, era un jefe que levaba así como un botafumeiro eh, eu esquivaba eu, de tanto esquivar de vez en metía yo un, un golpe eh, al final me esquivé tanto que yo metí 8 golpes y eh, eso ostra Había que, había non había, que... Eu era non violento de pequeno eh, Había que darlle eh, Lembro a miña nai chamando a meu primo Matou a Robónic, matou a Robónic Así <laughs> que que xa o acontecimento do, do mes ou da semana <risas> <Tío>. <risas> que grande <laughs> E eh, eh, como chegas a dicir, porque entendo que o, o primeiro que, que pasa despois desa afección aos videoxogos, non? Pois molan xos videoxogos, tal, non sei que, e, e supoño e isto é un supoñer, eh? non, non sei, eh, chega a música, non? Si, sí, a ver, o da música final é eh, un pouco destas cousas das si, sí, das extraescolares, porque ao final lembro máis ou menos sería en terceiro ou cuarto primaria, o sea, oito sea, 8 ou 9 anos, que se me xuntou uh -huh. o de ir a fútbol sala co dimos de intentar entrar no, no conservatorio, que ao final non entrei, pero foi unha clase particulares, e logo xa xa entrei por, por outra banda. E eh, eh, nada, entón, pois iso, con oito nove anos, pois... A ver, o da música, así que meu pai é músico, estou música, eh, e eh, logo no, eu lembro no coche de estar con cientas de Miguel Ríos, de Rafael, de alguna cousa máis, e eh, tamén dun, dunha especie de, de popurrí de dunha orquesta alemana dos 70 que facía así. Era como unha especie de la década prodigiosa, pero en versión alemana. Entón había mm, eso. a, a música estaba presente cando iba ao cole e todo isto. Eh, uh -huh. eu lembro que entonces, claro, había que escoller un instrumento, que instrumento quero intentar tocar, Quinto tocar tocar. Eh, entón, pregúntelle, esta canción, que é unha canción era de, de bacalao, realmente, unha canción de bacalao. Se <laughs> chamaba dupe con do, con doble o. Sí, sí. Eh, que básicamente era un, unha canción de tecno, pero que collían o, a, a, base dunha dunha canción típica que toca a banda unha banda valenciana, destas de, de bandas da de, de música de pasar sí, sí. todo isto. Eh, entón, claro, este instrumento que xa aquí que facía pum pi pi pi, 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 Dime pai, no, é <laughs> un, es un saxo, un saxo, Ca bonita, resa... bonita historia que tres bonita historia que tres anos despois, E eh, digo, pero papá, isto é es un clarinete. Xa <laughs> con tres sanos de saxo. saxo y, oh, presto es un clarinete. <laughs> bueno, no pasaba nada porque me gustaba la pantera rosa, otro tipo de temas, pero bueno, me tomo yo... o tema da música, pero creo que iso eh, iba acompañando tanto o tema de ir no coche e tanto a música da a, a música dos xogos de Mega Drive, a verdade é que tiña unha música ben ben chamativo, por exemplo, os Sonics nesse aspecto é do mellor que teñen. É dicir, foi favor. a música a, a a música xa levabas dentro, no? Por dicirlo sí. así, porque hai hai xente que que lle gusta a música, a min sempre me apaixou a música e e e hai xente que non que non lle di nada, é dicir que o mesmo que hai xente que non lle di nada aos podcast, sabes? Que que non son no, son capaces eh, de escoitar no, e eh, logo pode tamén espertar en algún momento puntual polas circunstancias que sea pode despertar unha paixón sobre algo que igual non, non coñecías ou non afondaras a mi pasou meca radio o sea, hasta que non me metin a traballar na radio apenas consumía o, o son unha serie de produtos concretos e agora sí que mmm, desde que comecei a traballar en 2012 na, na ser aquí en Coruña todo iso, pois pues, claro, non soe a radio senón tamén o formato podcast o xa sea, vai todo da man e, eh, un mundo que moi, moi interesante Como foi esa chegada a radio? Por que chegaxe a radio? Como rematache chegando a radio? A ver, y por, por metro o, ay, ay. o dato por lo medio que me falta, estudio comunicación audiovisual, que es interesante igual. Sí, a eso volveremos después. Eh, <laughs> eh, nada, Aquí pues comencé como... Íbamos de mata. Como, como, sí, no, esto, bueno, esto luego... <laughs> que, que, se no no pienso editar. No, no, muy, muy, bueno, se no, editará no, alguien. Eh, no, pois, pues, eh como máis ou menos o típico eh por tristemente demasiado habitual que está pasando eh cando rematas unha carreira que ou vas cas prácticas ou non hai maneira de acceder, ou é complicado acceder ao mercado laboral. Então comecei una... como como bolseiro. Unha pregunta. Sí. Eh, Comunicación Audiovisual eh un grau é eh, eh, dicir, é eh, universitaria ou é eh un FP superior? Eh, era licenciatura. Agora é grau tamén. Ahora é grau de pero, 4 anos. Si, sí, pero, ¿no? pero pero quando eu era en realidade era. Era 3. Pero vamos, 4. pero era era, vale, pero era universitaria, eran 3 e a práctica, sí. ¿no? É un ano de práctica. No, sempre. no, no, as no as prácticas as prácticas non non no eran prácticas da da carreira sen, ah, non xe que eran, eran bolsas. Ah, sí, eran 4, unha licenciatura. Si, eran 4, porque no aí no había, problema. bueno, porque aquí en Coruña había algunas algunhas carreas que eran de 5 anos, outras de 4. O que lembro, filoloxías, por exemplo, son de 4, eran de 4, xa as enxeñerías de 5, polo que lembro. Uh -huh. Eh Bueno, pero non H... en... Claro, sí. non, no eran as prácticas propiamente de, de... Porque non, non, non son Non están no currículo Facer as prácticas Son extracurriculares No caso que se facer Pero simplemente era unha bolsa Tongo unha bolsa uh -huh. de traballo Steven, eh, no xornal de Galicia Pechei, no Steven, eh, na voz de Galicia Non pechei, pero foi o último ano Que houve o máster de edición periodística E... Eh... Bien. e logo foi unha cadena ser e aínda sigue, hoxe enchufeina e bueno. non estaba, que na xa aquí bueno. en Coruña Pero eso, comecei con prácticas, pero en informativos, non de técnico de son, que é onde rematei despois, eh, informativos. eu lembro pánico, pero pánico porque sei que me, aquí me ves, bueno, moi de charachero, moi aquí jaja, ja, non sei que, recuncho gamer, venimos aquí a falar polos codos. Eu son extremadamente tímido, con persoas que non coñece, sobre todo. Entón, claro, que tiña que facer xonalismo? Pois pues, chamar alcalde non sei que para preguntarlles sobre non sei canto. Eu pensando. Pa que, que que para que vou chamar o alcalde de Betán? O señor vai me mandar a porra. Eh, eh, claro, logo xa, logo xa ves, bueno, e logo temas que, o sea, os eh planxeiros de ordenación municipal, digo, eu non sei de que me estás a falar. Non sei de que me estás a falar. Eh, pero bueno, ao final logo vas aprendendo que son xa dinámicas que están establecidas entre, digamos, por exemplo, gobiernos locais e os medios de comunicación, pois pues, cada día pois pues, uh -huh. hai unha nota de prensa, pois pues, é o tema que se pregunta, mais ou menos a quen chamas máis, máis ou menos xa sabía que contaba sabes... que a chamada de alguén. Claro. Pero pero pasei no, pasei no bastante mal o comezo. Eh, por, o tema esta da timidez. Entón, como, como arribas a, a técnico de son? Que entendo que... que porque che levou a vida, non? Tamén. Eh, pois foi, se esto comecei noite 2012 pero te lembro, é fácil. Logo, en verano do, 2013, xusto o primeiro verano que había adiante, a, digamos que, bueno, os técnicos que pillan vacante, pois, os que pillan vacacións, perdón, pois, ten que haber un, un, alguén de sustitución. E a rapaza que normalmente o cubría, pois non, non podía ser ano, porque iba a facer uns estudios, outra cousa. E... Eh, Entón, pois pues nada, mmm, dixen, mira, eu algo, algo se lle dar, porque estive en Cuaca FM, emisoria de Radio Comunitaria de Coruña, eu estive en Cuaca sí. FM, pues, teso, facendo un pouco de, de técnico de son, obviamente, que as limitacións que pode ter facelo ali e tal, pero, basicamente, o mesmo, porque a xinaxia, a os conceptos, telos, e, aparte, por vir da parte de, de música e todo isto, pois, pues, obviamente, xa había unha serie de conhecimentos e, e, mecánicas que, me, que estaba familiarizado. Entón, pois, pues nada, aterrei aí, e... E ben, eh a verdade, bueno, me, me adaptei bastante rápido digo, bueno, e bueno, é que ao final tampouco é tan distinto, ao final é sabes as sabes as normas de circulación, o que pasa en que, medio igual conducir un utilitario conduces un camión, un bicho máis, máis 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 grande, pero digamos que os os conceptos son os conceptos, que diría manquiña. E canto tempo estiveche en en ser Pues o pasado. Parece un interrogatorio, isto, ¿eh? Yago, sí, bueno, no, porque estás ahí con Me hago una pregunta a ti si quieres, que, eh. <laughs> que estás, está, bueno, para que no no esté viendo Estás ahí, tío, ahí coboli en la cabeza. Con, con de esa. esa lámpara de penumbra que parece de. asesinatos eh, que aconteceron durante la noite de autos. Eh, eh, nada, eso, hasta, hasta ano pasado. está ahí ano y medio, tío. Verán, verán, y... do ano pasado. Digo, entonces un, to, un total de 8 años. 7 años, años. Más menos. sí, 7 8, años, 8 años, más o menos, sí. O sea, 7 años en ser coruña. Sí. Me Ahí, facendo ser contido haciendo contido, contido, que estuve haciendo, eh, desde que nació por ejemplo, desde que nace Recuncho Gamer, estuve haciendo contido para Recuncho Gamer, pero también para ser coruña. Sí, para neste caso para os 40 principales, tamén nun podcast na canal de YouTube de, de Radio Coruña que den a ser, e logo antes tamén puxen unha serie de seccións, porque, por exemplo, eu lembro a primeira sección que me deron, creo que foi xusto, pois despois de ese verán que comecei, desto que falase con, con, xefe que fai con xente que fai programas, vian que eu da música me interesaba, tal, e, bueno, pois, pues, uh -huh. facer fazer unha sección de música, a parte era unha sección de música máis ben buscando moito por internet, o sea, era vertente de buscar xa pues bandas o artistas que fan versiones de, de canciones normales. Entonces guay. como tenía como sus conocimientos también de música también permitía un poco no sé poñelas, sino intentar explicar un poco qué están haciendo porque por ejemplo están haciendo esta canción de Daft Punk pero en plan bossa entonces qué consiste bossa pues bueno pues era, era interesante porque al final era un manet también uh -huh. de yo creo que también también me pais un mestres, yo creo que también a, a, a esa inquietud de poder intentar divulgar o algo así creo, creo que puede ir un poco por ahí e xa neses... Ven tamén neses... na sangue, ven tamén no sangue. Ven sí. a música e o ensino ven no sangue tamén. <laughs> que chía de Imos lle dar, Imoslle dar a, bendi, a benvida a toda esta xente que, que para por aquí xa, a Amro López, a Corte de Oriector, a Usta Mama, a Utsa Mama, que lle dou as grazas tamén polo xir, eh, e a Volge GZ, e tamén dicirlle a Privolskaya e a Louro GZ, que moitas grazas polo seguimento. Xa somos 307. Aí estamos. Eh, digo, falabas antes da luz de penumbra que teño aquí detrás, para, para os que estades a escoitar o podcast, esto dentro de dentro duns anos, cando publiquen podcast que me dé a vida, eh, estades a escoitar o podcast e tal, pois pues aquí detrás teño unha lámpada, pois pues así con a luz un pouco amarillenta, vale para facer ese contra ese contraluz que, que dis que é necesario cando faz unha, un, un, un set. Entón, Aproveitando esa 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 introdución que facías de o crim o feito de autos deuse, dan no que, participache en Galicia Crime. Que é o que ficheche en Galicia Crime, unha web serie para que non saiba o que Galicia Crime, é unha web serie tolísima na que saen grandísimos que xa pasaron polas conversas como Pedro Brandariz, como Osvaldo Digón e sale Lucía tamén, Lucía Vega, anda por aí Lucía tamén. Vega. Hai un hai unhas cantas persoas que xa pasaron pola polas conversas. Entón, que que foi o que fixeche eh para Galicia Crime? Eh o principal e máis eh, palpable, escoitable foi a a banda sonora, a música. Uh -huh. Eh que aí ao final, bueno, pues contar un pouco de de que vai Galicia Crime, que é unha, digamos, unha parodia desas eh series policíacas, pois eso, tirando un pouco tamén a eses Eh, ese ton que tenía un poco esas pelis de Leslie Nielsen de Fino, como fainocomopoidas, no sé qué. Mm. Entonces, era eso, adaptar eh, esa, ese tipo de, de series, eh, también metiendo ya vertente galega. Entonces, por ejemplo, lembro que los topónimos de lugares estaban eh, americanizados, bueno, estadounidensizados, o como se diga. Entonces, era San Chicago de Compostela. Eh, las vigos o una cosa así bueno andaba habías, por ahí o Víctor Grande también andaba Víctor Grande también sí eh, eh, entonces pues eso eh, también estuve un poquillo ahí presente en las roldas de, de guión pero bueno era una cosa más bien global y e tampoco estaba más vendíamos una parte de revisión pues mira aquí no sé qué tal, aquí pone un tilt que yo falte un y ya está eh, eh, nada sí eh, pero bueno banda sonora que la verdad que es interesante porque también jugamos un poco y eso era una banda sonora que mmm, era como que a cabeza do inspector, digamos que o inspector é como que na súa cabeza de todo super serio, pero logo o beso contexto que hai ao redor e non ten nin sentido ningún. Entón era unha música que parecía que se tomaba moi en serio, pero logo polo medio, polo medio sonaba unha muiñeira, pero con pianos destos de tensión, de, unha muiñeira con tensión detectivesca, digamos o que había por momentos. <laughs> tu veche de, que... de lo que, que pasar ben, facendo iso. Sí, no, a ver, a parte como experiencia, que, sí que a parte de composición de bandas sonoras que, bueno, como ven, sabes, o temas bandas sonoras tamén ando moito toco por meses e intentando facer, e entón, en uh -huh. si sí que era unha experiencia moi chula porque che permite eh nunha serie pois pues, intentar expandir, entonces si sí que buscas unha melodía para que represente tal momento, buscas variacións para según tipo de situacións, pero para que manteña toda esa cohesión a banda sonora, e entón Entón, pois iso, mmm, a experiencia moi chula, sobre todo eso de, de fazer bandas sonoras, eh, eh, moi ben, o sea, moi, moi, moi contento coa experiencia. Que guai. Dinos aquí o Madialevo que boa noite, o Iago e o Frando, os gigantes do Twitch, xa quixera o chegar ao xigantismo que ten este home, pero bueno, todos andará, todos andará, Madialevo. Eh, xurdiume antes unha, unha pregunta que apuntei aquí, porque porque eu son moi friki destas de cousas, e veñenme ideas, como hoxe, recordo a todo o mundo que nos está vendo agora mesmo que eu tiño unhas preguntas de cando ia entrevistar a Iago a outra vez, pero a cousa uh -huh. fallou. Non sei onde as metín, estiven facendo batida na habitación e teño teño todas as preguntas aquí que lle fixen a todo o mundo, vale? Todas as preguntas que lle fixen a todo o mundo, pero as de Iago non apareceron. Entón, estou tirando de, de memoria do que vou recordando. Entón, Estou me xinando <laughs> unha trituradura de papéis nesa, nesa zona de que tens aquí agora mesmo. Sí, sí, sí. Entón, entón o rollo... Perdín a escaleta, Madía Levo, sí, eh, di Eh, dí, Madía Levo, perdín escaleta. Entón, apuntei aquí, a raíz de que dixeche de que teu pai coloucha aí, e dixo, bah, seguro que lle cola o do saxo e tal. Chegache a aprender a canción moi mítica, por outro lado, para alguén que toca o saxo, agárrate saxo. Ostras, espérate. É un paso é de, doble, verdade? Eh?

no, pero eu cre, queremos so, queremos soar que ensaiamos igual unha ou dúas veces e chegou a que lle tocaba facer o, o, o solo eh era que non lembro o apelido. Eh, perdón. Eh, eh dixo, isto non é que no toque. Esto esto, esto, esto era, vaya, vaya. <laughs> penso que despois seguía No, ou é outra. Igual é outra. No sé, sei, so se que, que, que o tán... solo era demasiado cañí. Demasiado cañí. Sí, sí demasiado, demasiado. Eh, Son, mira que tocamos cousas cañís pero sona moito a, a canción en sí, sona moito a Praza de Touros. Tal cual, é dicir, a día de sol, a día de sol tendido ali, sabes? Café, o sea, copa e puro, algo que a mí non me leva a vida, vamos. No, eh, pero con 12 veva. anos Con 12 anos, que cada vez, tampouco estaba en un ambiente... Sí, sí, veume agora a cabeza. Eh. Voy, en, voy en mandar un tic aquí. Na pregunta, xa xa fixen listo. Eh, Digo, eh, das, eh, desas primeiras veces que dicías na radio, co tempo, no? coido que foi no 2017, nace un, un dos primeiros, quitando a túa canle persoal, eh, Iago Gordillo, en Youtube, eh, nace un dos primeiros proxectos que eu atopei de Iago Gordillo, que era Eu Nunca. Sí, eh, de feito, aí, mira, é eh, unha cousa que podemos falar do tema este tamén de, de facer contido en galego, non? Eh, comezou como yo nunca, eh, de, era unha sección nada, dous, tres minutiños unha pildoriña, un pouco con ese ton do APM, non sei se a xente conhece bueno, un programa de zapping da, da televisión catalana entón, desto de intercalar cortes ou voces de De, pues, ou, pues, un cañita brava, un político, que sexa E vanse intercalando como o discurso Entón, pois pues eso, soltas unha especie de texto cómico Pero xogando tamén co formato De, de meter cortes polo medio eh, Comecei en castelán e cando me cambiaron de, de estaba polas tardes, cambiarme pola mañá e dixen, bueno, creo, por facer que facer o mesmo, pero aí e cando tamén empecé a tomar conciencia un pouco de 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 facer un galego, porque ao final Botabas contas e o único que estaba facendo humor na, na ser naquele momento en galego era Pedro Bandariz, que citabas antes, e o resto era todo castelán, e case todo o contido que había era castelán, e digo, jolín, Se non hai problemas, agén ven aquí a facer unha sección a, a, por exemplo, a ser en Coruña e querer facer en galego non ten problema. O que pasa que non estaba vindo xente con con ese perfil, digo, pois pues, bueno, pois pues vamos a intentar aquí unha voltiña e tamén pois pues, iso, pues un pouco unha maneira de tomar conciencia e intentar votar un pouco coa grande área, pois pues eso, pois pues neste caso nunha emisora que a nivel de Coruña pois pues, uh -huh. unhas cifras que tiña, pois pues eso. Tamén facer humor tamén un estilo distinto ao de ao de Pedro, porque bueno, Pedro tamén tira de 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 toda esta historia e de tradición que que ten e que leva facendo. Sí. Eu era un pouco máis pois buscar un pouco esa actualidade política ou social, era un pouco buscar o que pasaba nos medios e dar o toque e tamén que se foi, pode facer falar da actualidade en Galicia e en galego, porque isto igual non non é tan non está tan presente no. na no que son os medios locais, presente, porque no. porque o Radio galega, o tema do debate e de facer crítica está como está, e logo no resto de medios pois é complicado eh a veces eh, eso, ter seguimento, a, a topar contido. Sí, sí, par... é o loca... que, que, que falamos, non? Moitas veces eh xa en privado, noutros foros, noutras historias que é moi difícil que que axa de todo en galego, porque porque claro, ten que ser unha labor moitas veces sobre sobre de todo nos comezos, nos comezos, perdón, eh altruista 100%. É dicir, ten que sen ten que ser que queiras aportar á comunidade, non non vas recibir nada a cambio, mes, e menos as primeiras veces. Que foi de eu nunca? Morreu co, con aquilo? Non, non, Transform... nunca en transformálo, en voltar, en, en darlle unha volta? A ver, é que é unha cousa que mm, levaba o seu chollo, só todo levaba o seu chollo a facelo ben. Entón xa houve un momento que iba un pouco por inercia, xa sabía sí. o mínimo para que quedase unha cousa resultona, eran unhas dúas horas, porque... Pois pues tens que beber un pouco as novas ca esta semana, que, que temas colles. E logo a partir de aí, pois intentar facer un texto que non é moi longo, porque ao final é dous minutos, é, o que podas meter polo meteo ou da fara con negras ou este tipo de cousas. Entón, sí. bueno. sempre, sempre hai que pegar aí unha, unha voltiña. E, e, o último ano, ou eu nunca, pasi de facer o eu nunca, o facer o chispum, que era basicamente uh -huh. no, no, en algún eu nunca así que pasaba que fa, cantaba ese día cantaba porque me saía por ahí entón cantaba entón dicimos pues mira casi me está dando menos raio facer as cancións que, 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 outro entón mudou a mudou a a eso a, fa, a ser unha especie de karaoke facendo cancións canción crítica si sí, canción crítica bueno ás veces o, a veces homenaxe que este ano por exemplo uh -huh. Sí, a ver, por exemplo, logo estive revisando outro día شي algún dos textos e digo, moito lle pegaba o PSOE. <laughs> pero a veces, a veces super gratuitamente, outra no, no, veces seguramente que, que, que tiña membresía, pero que, hostia, pero te, parece que tiña fixación de que en este escoitando de fora. <laughs> o malo do contido, o malo do contido de crítica política é que envellece moi mal, porque logo ninguén recorda por que aquel momento se estaba dicindo aquilo, en moitos casos. No, pero no me no, cosas Así que a veces era un poco más superficial. ¿eh? en plan... No sé, a veces, por ejemplo, estaba ahí Z cuando había berros o no sé qué rollo, porque había eso de... Pedro, se fue, no sé qué. De hecho, espera, creo que tengo por aquí. Lo eso es eso, busco. Que creo que tengo por aquí el corte. Eh, pero... No, pero bueno, es una cosa... Eso, estar hacer contigo de actualidad eh, es complicado. O sea, sacar todos los días una cosa, sí. o sea, pues, programas... como intermedio ou malicia noticia este tipo de cousas. Mais alá de que logo podes estar de acordo co ou contento co tipo de humor ou como se traballa. O, o formato, si sí. sí. o sea, Pero hoy, é complicado uh... porque hai que porque ten que ter contido todos os días e ten que ser fresco, é dicir. Claro. No, então, eu, non che vale se eu... si aplazas moito un chiste político perde É o que digo eu, que, no, que perde o seu aquel Pasados ao mellor 4 días Dende que aconteceu a historia, que xa foi trending Xa deixou de selo, e vas te meter o gag, sabes? Ao mellor xa non sí, entra. E, e que logo, pois eso, ás veces tens que facer tanto contido en tan pouco tempo de previso que ás veces pasas de freada, entón pasas movidas como as que pasou dos veterinarios de Malicia que creo que coñece moita xente e que logo velo e dis, non aportaba nada igual tiña das que enxer con outra cousa pero que, claro, tens que facer tanto, tanto, tanto que al final tamén acaba espadeando entón eu, sí. nese aspecto eh, máis a de, dos gustos de cada quen eu, nese caso, sigo valoro o esforzo que supón ter un programa estas características. Logo, o tema das... que está moi de moda esta semana, co tema de Movistar e, e, censuras e cosas destas, tamén o de fom, facer humor na TVG tamén é complicada. Porque xa sabemos sí, sí. sí. que hai, unha ser, serie, serie, certo de temas que pois pues, non se tocan, non se falan. Entón, claro, pues, claro, eso... claro. É que, é que despós xa entra e dicir... Ti podías ter ese programa que estaba moi ben tirado, que estaba moi ben feito, mm. pero imagino que o equivalente, o símil, ¿no? o que está pasando agora na TVG é que chegar o señor eh, Radio Ser Coruña, que non sei como se chama, pero o, o, o que leva todo o tema, o responsable non de Radio Ser Coruña, e que che dixera, no, Iago, isto no, no, non no, o podes meter. E fastidiaste e improvisa algo na, nun momentiño e fai algo para encher ao mellor ese, ese medio minuto que tiñas aí previsto, que xa non podes encher no, digo eu, no, será sí, unha cousa así, e así salen sí. as cousas tamén a veces. Si, sí, a ver, no caso da, da, peza miña o meu iba en pregrabado, entón eso xa, lánzase logo se hai algo que, que se saiu, pois pues un toque. Pero bueno, eu creo que nesse aspecto eu creo que non non tuve moito problema. Pois aquí má de o novo álbum de Iago Gordillo o no número 1 que haces Perro Sánchez, no 2 o Pepe Soe o e. o e No 3, señor X. No 4, puerta giratoria. Y no 5, el gobierno más progresista de la historia. Estoy <laughs> sí, buscando ahora mientras aquí las letras de, de este ano. Pues, <risa> <risa> hay, eso, que una, esta no también, cabello bastante. A, o, esta no fue complicado. Porque también con pandemia, claro, obviamente, cientos veces cosas de pandemia, pero eh, que no vas a vas estar. as 40 semanas que este se estivo falando nos medios días sí e día tamén sobre sobre pandemia, pois pues non vai estar todo o tempo. O tema da música, eu isto plantaxei non porque sí que algunha das cancións que sobreviviron e chegaron algun dos directos que se fixen musicais. Eh entón, por exemplo, alguna, mira, eu creo que algunha das que está agora mismo no público, creo que oh, se non o viu, creo que, en directo, creo que veio algún clip Que era falamos do tren de da Coruña-Ferrol, que seguro que tamén sabes uh -huh. o ben que funciona. Entón collíamos. Eh? <laughs> bueno, si, sí, eh, eu funtón. sei o ben que funciona. Eu collín ese tren con 10 anos collío para ir a ao dentista, eu puxen ortodoncia. E daquela, cando eu era, cando eu tiña 10 anos no ano uh -huh. 88, eh non había ortodoncistas en Ferrol. Entón había que ir si ou ía a Coruña. E o caso era que o tren era infinitamente máis barato que o bus, aínda que tardaba máis do doble. É dicir, o bus tardaba unha hora, unha hora directo e unha hora e vinte o, o que iba facendo paradas ata na casa de miña aboa e o tren tardaba dúas horas e cuarto, dúas horas e media, vale eh, pero era moitísimo máis barato. O sea, polo que polo que nos costaba os dous, a miña mái máis a min, ir no tren a Coruña e volver, só íbamos no bus. Vale. <coughs> pues, pues eso, eh, cogemos a letra de Andrés de Barro de Otren, eh, damos a vuelta también. Teño aquí, o tren que me lleva por la Veira, de Miño, me leva, me leva, muy pase, niño. Son 75 minutinhos, normal que se piense que un pestiño... la eh, felicidad. Sí. 75, ah, fuche muy, fuche muy bon. Eh, 75, porque realmente son casi 90. Eh. Es casi hora y eh, media. Es eh, cuatro tontería eu, se ha tenido que documentarse complicado. Se ha tenido que hacer. Sí, sí. Había ese entreno, no me da tiempo a sacar sección a tiempo. Sí, <laughs> no sí, que No, cuenta. vamos. Eh, preguntámonos, Volge Z, si haberá vinilo. Eh... Claro, o CD. O, o, o problema de eso, es que a ser versiones de canciones de otros artistas, pues claro. ahí tenemos un no, problema no, con hay el no tema. que no hacer muy pirata. Hay no que hacer muy pirata. Con tema copy. Pero, <laughs> bueno, está, ando mirando, tema de sacar versiones a. a ou as outro tipo de cosas ver exactamente que proceso hai que seguir co tema de dereitos, entendo que non meo podo levar todo o que fago, podo levar non podo levar, non xa o feito de publicalo. Pero bueno, intentarase durante este curso. Que <laughs> vaya con calma, como yo digo, a gente, eh, estamos en pretempada, en Reconchena estamos, no, claro, eh. sí. estamos en pretempada. Está ainda corriendo a banda. Hay idea que se mayo en pretempada, Ainda está corriendo a banda, haciendo unos estiramentiños ahí, una, unas cosas, eh, unos quencementos para no para no escordar ninguna ninguna eh, que dime en blanco ninguna junta, vamos non me sale articulación, Eso. hostia, que non me salía. Eh, pues, despois do eu nunca veu sí. a, a historia esta que fixeche o último aplauso era. Así de memoria, o, eh. o, o preaplauso. O preaplauso, aí está, sí. o preaplauso. Eh, graciñas a Pablo Rodríguez Vila que nos acaba de facer unha raíz, un asalto con 18 espectadores. Un placer, Pablo, Pablo moitísimas grazas pola polo asalto. Imos falar con propiedade, polo asalto, non é unha raid, non? E achamos incursión, achamos incursión cando un non incursión. lle gorrei. Right. Bueno, asalto, incursión ven a ser o mesmo. Si, sí. si, sí. depende de queres parecer máis ofensivo ou máis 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 hostil, imaxino. Eh, digo, despois veu o preaplauso, eh que nace e prácticamente foron catro conversas, non, ou cinco que tes aí, cinco conversas. Sí, foron catro. Catro, <laughs> se lembra o que diu un excursio, correcto, di aí me dialeu. Eh Realmente, eso, eso sí que foi en plena pandemia, en pleno confinamento, porque ainda estábamos confinados, nos primeros estábamos confinados, sí. non creo que xa o último, último par deles xa non, non tanto. Então, aí, cal era a idea brillante na miña cabeza? Pois eh, que era falar con xente do sector cultural, eh, porque son, digamos, xente que mmm, no, digamos que o seu éxito no traballo ven acompañado de aplausos normalmente alguén que, sí. que funciona no sector cultural pois pues, aplauso presente entón mmm, como había os aplausos desde das, das oito pois pues, intentamos intentamos primeiro facer o que ven antes dos aplausos e falar unha serie de conversas con, con xente era Foi o primeiro reto que tiven a nivel... Porque a minha parte técnica, pírame. De <laughs> andar probando cousas técnicas, pírame. Entón, foi o meu primeiro intento de facer streaming en vídeo. Directos en vídeo, En este caso eh, eran en Facebook ca, Había xente facendo facía directos en Facebook Aí estábamos no, na conta, Nunha conta de Youtube que tiña este programa E tamén en Instagram a vez En simultáneo eh, Que digamos que en Instagram non é tan tan doado Como podría parecer facelo eh, en tal E... Eh, E nada, eh, iso pois pues foi con, con, mira, antes, con Pedro Bandariz, con Lucía Veiga e, e uh -huh. Marita Arcai Eh, creo que Silvia Penide e MJ Pérez, eh, eran MJ sí. Pérez, eran as carro personaxes, personaxes, bueno, persoeiros e eh, xente da da música ca ca que falamos. Eh, sí. bueno, pois pues eran conversiñas aso, 20 minutiños, eh e xogámos tamén un pouco con que non fos unha unha conversa tan a pau seco, senón pois pues, intentar facer algún algún xogo, meter algún vídeo, o, o que fose. Estoy me rindo. Estou me rindo, sí. conversiñas de 20 minutos levamos 40 aquí. <laughs> conversiñas de 20 minutos. Claro, pero eu como é que eu, o, final do programa marcábanos aplausos. Cando dan a xoito a aplaudir, había que parar, porque é o preaplauso. aplauso Se, se, ah, vale, se, vale, se vale. Sigues... É, eh, é eh, dicir, empezaba como media hora antes da xoito. Efectivamente, efectivamente. Anda. Vale, vale, entón, vale, cando vale. rematan, levaba unha... Eso, eso está pensadísimo, na miña cabeza espectacular. Estaba moi fiado, estaba moi fiado, iso. Claro. Despois, dentro, sí. da, da, dentro de onde grababa, non se escoitaban os, os aplausos, seguramente. No, e de feito, creo que o último día xa era cando a xente, sabes esta cousa que pasou, que a xente cando podía baixar a rúa, polo que sexa, xa non, xa non levaba a facer as más así. Intentaba aplaudir, pero non no podía É que, Xacando... día que me adealevo O aplauso sanitario da xoito Pero é que o aplauso sanitario da xoito na lobeira Eu non quixen inicialo, Porque ninguén aplaudía a xoito na lobeira E non quería ser o único tolo Que se puñía a aplaudir ali Ao prado A quen xa aplaudo eu As galiñas, veña, pa dentro, vamos É dicir Houve, houve certa certa historia porque Galicia, sabedes que ten moitos núcleos poblacionais, entón sí. claro, nos no, neses núcleos poblacionais de dúas tres casas o que aplaudía o mellor era un e os outros dous chamábanlle tonto. A ver, que paso? A quen lle aplaudes aquí? Claro, que eu estaba en zona, tiñemos por unha banda os que poñían cada día unha canción, poñense na ventana a bailar unha parella. Un día Sonia Selena, vale, Sonia Selena con Procho. Houve xente que se aburreu moito, eh, na cuarentena, verdade? Non che digo eu que te fixen unhas conversiñas. <risa> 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 e non é só so, so iso, senón, mira, min tamén... Eh, a isto veo acompañado dunha cousa que facíamos que isto tema da cultura e o cambio do, do paradigma da pandemia era facíamos un espectáculo con, con Osvaldo digo con Pedro Bandariz, con Vitor Grande e eh, uh -huh. tamén con eh, Marta Iglesias e eh, non lembro oh, ai, non me, todos os nomes, bueno, unha serie de xente que facía impro teatro de impro uh -huh. Aquí nun uh -huh. non local que era o Bababar En Coruña sí. Eu estaba de técnico de son, metía as músicas, sintonías e, bueno, A madre va vos aí un pouquinho tamén para, para facer show <coughs> E eh, claro, pechou Pechou todo, confinouse E eh, Na segunda terceira semana estaba xente que se improvisaba encima, <laughs> estaba Osvaldo e Pedro Toristos, e montamos un chiringo xusto, Mira, bueno, como é un programa estamos usando aquí, aquí coñecín o famoso estrenñar, eh, pois pues, aquí montamos unha serie de mmm, eventos con con xente, o sea, teatro de improvisación, pero aquí, entón Hacíamos cosas. Lembro que había un que show, bien. por ejemplo, que era. Eh, nos pedía gente por, por directo. Decíanos un objeto que teníamos que, que tener una casa. Entonces, todos corrían y eh, buscaban o más parecido. Entonces, había que hacer un show, en plan, inventando qué puede ser. plan, por ejemplo, pilla de una lámpara. Entonces, cojo aquí a la lámpara digo: Pues esto puede ser eh, un sable de láser, pero de talla. detalle xerosa Entón collía o seguinte e pasaba yo por aquí entón, O do lado collía e facía a hora de cando ti tes que collo por o lado tal. e tal. Fé, Pois pues isto e tal Entón xogábamos moito ca imaxe e estaba bastante curioso Pa o pouco que, pa pouco que estaba Traballado o tema do, dos directos Os streamings que se a xente toda. Pero eu creo que o formato era bastante bastante chulo e, a ter a primeira, O primeiro día tevemos 150 persoas Que se o pensas saído de nada e que ainda non había isto de Twitch feito facíamoslo en Facebook eh, pois pues, unha maneira de... claro, despois quedaron Osvaldo Fede e eh, Pedro que sí. xeron os últimos de Filipinas os últimos de Filipinas, pero, pero era eh, só o pavas, o sea, primeiro co da impro pero logo xa, isto aguantámolo hasta xuño máis ou menos, comenzamos prim... última de marzo e eh, aguantamos hasta xuño xa o sea, creo que fixemos unha serie de sete ou oito directos que era cada dúas semanas uh -huh. eh, eu creo que tanto para nós e incluso para a xente que, porque ao final aí tiñas un público fiel que viña cada martes a vernos pois sempre había unhas eh, 40 e pico persoas os días que máis 60, pero máis ou menos había caras é habituais entón, ver que esa xente seguía durante <coughs> pandemia Vía la, polo Facebook escribirse, "Home, pero este este que está en primeira fila ¿eh? sempre, os que sí, pues, sí, sí. foi unha cosa interesante eh eh encaixa un pouco co que estamos facendo agora isto de tantos contidos en Twitch en directo, bueno, que ao final isto xa, xa sabemos E Twitch porque cadrou Twitch, pero é facer en directo a través dunha pantalla e de internet sí. eh eh todo isto. Eu eh a verdade é que eu creo que o xerme de que igual este hoxe aquí facendo tweets eh, directos e cousas estas foi a partir de rompernos a cabeza durante esos días de confinamento eu fixe un, un máster en, en cousas de, de facer directos de vídeo esos días que que estou me gustou estou, esto me a dar conta uh -huh. de que eh, Pedro Brandariz estuvo en dous fitos da tua vida, o, o no no fito no que comezache a facer contido en galego e no fito no que dixeche, "Ba, oh, pois pues ao mellor isto de facer directos prestábame tal". Ou algún fito máis que se nos escape de Con Pedro Brandariz ou que no, pero, joder, pero con Pedro Brandariz é eh, é eh, eh, familia, por non é familia profesional, eh, porque pero non non só so, non só so Pedro, senón os que citabas antes eh, de Galicia Crime. Ao final esa xente que estamos en Galicia Crime Eh, pois, que andamos con, con Pedriño. Eh, hola, ora ora gracia Pedro, porque claro, Pedro, Pedro é unha persoa, os que os coñecedes, é unha persoa que ve, Velo en redes sociais e dis, "Eh, cansas, ti cansas, ves ves todo o que que está facendo, xa te cansas", tío, pero este tío sí, non sí, pa, sí. non para, non para, non para. No. Ora anda cunha peli que unha tolemia foi en Sitges premio do público, sí, o estivo en Málaga, Jacinto, efectivamente. Jacinto. Eh, e eh, claro, tiño unha microserie que ti ben que leva o sí, control sí, de, sí, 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 de mataría, <laughs> mataría con, microserie con Javi Sega, si. Sí. Javi Sega eh que tamén, bueno, interplay. en fin, eh, o sea, está tanta cosa Entón eh, claro, eu ao final nos que temos, agora cando temos sorte de quedar un poquinho con ele pois pois no ven, pero si sí, aparte eu Pedro mm, é un currante f, mm, o sea, impresionante. Eh eh dame dame moita paz de estar con el. O sea, sí, o, verdad. Está, inspira fala, fala inspira moita tranquilidade, eh? mola, mola, porque eu cando sí. falei con él, lembro que a conversa con Pedro, para os que non a vistes, porque daquelas conversas non eran en Twitch, eran en Instagram e logo transformábanse a YouTube, non pasaron polo Twitch. Eh, aquela conversa foi nunha área, nunha nun nunha poboación que había ali perdida no medio das seis, porque daba hora e tiven que parar ali, é eh? dicir, puxen o coche máis a sombra que puiden, enganchei a cámara, o sea, o móvil no no volante do coche, ali foi no coche, con el falando e super guai, tío. tipo todo preocupado porque a ver si se se veía ben, a ver se si non se veía ben aquí escoitasme, aquí, non, aquí vesme aquí tal Na <laughs> no, moi guai, moi guai, estaba na casa miro que nos di aquí o Madia Levo que di, pois logo a pandemia tivo alguna cousa boa home, creo que si, sí, que, que a pandemia eh, a pesar do, do mala que foi, non trouxo moitas cousas mmm, trouxo cousas como estas que son moi chulas e aínda non chegamos a, a recuncho gamer en como te plantexas con todo isto que levabas facendo no? en que momento miras atrás ves toda a tua colección de videoxogos e tal e disti ostris é co que me mola isto por que non fago como como xo digo esa idea de, de, de montar o recuncho A ver, vale, isto temos dos vertentes, por unha dis eh tes vídeos xa detrás digo, no, os vídeos non estaban detrás cando tiña o idea, digo, vou bueno, vou bueno. onde os teño. Non, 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 pero que é importante? Porque ao final o recuncho foi se construindo tamén un pouco a nivel físicamente. Tamén porque esta esta sala incluso se vedes os primeiros vídeos recunchos eh tiña outra pinta. Eh sí parte, digamos, o que o proxecto a nivel audiovisual eh, ven un pouco da inercia, falábamos antes do eu nunca, de ir probando cousiñas para facer en Youtube, con ese linguaxe esa linguaxe de Youtube, porque ainda que era unha sección de radio sí que xogaba bastante con moi curtiño, ritmo bastante áxil, con moito corte, tal, tal, tal partimos da base de que eu como son incapaz de decir frases seguidas, por lo menos naquela época, agora vou mellorando un pouquiño pero, porque o Twitch eso tamén xa xuda e tal, pero sí, sí. Pero iso. Eh, ves, está na remate. Eh, si que come tiñamos unha un programa eh un programa, unha canle de YouTube ca Paula Emaiseu, a Paula e a a miña parella, eh que era La Hora Lemur, que basicamente era trasladar un pouco esa conversa que tiñamos despois de ver unha peli no cine a, a pois pues eu ouvi non sei que, aquí como o rato tema o feminismo, non sei que. Pois pues aquí os planos, pois pues eso, coller e leválo a a YouTube. Eh, o que pasa que polo medio caeu a pandemia Entón, pois a partir dai Eu empecé a facer un pouco por unha cousa de contido de videoxogos eh, na, na canlesa Pero, bueno, ao final pues, mía, Vou tirar a facer aquí unha destas E o tema que falábamos antes De cando se me deu a mí o clic De facer na radio Digo, pois pues, vou facer isto que está facendo Pero vou facerlo en galego Pois chegou no verán de 2020 Antes ainda de que existise recuncho Eh, hubo unha serie de de fitos, neste caso non está Pedro Bendariz, pero podría estar, <laughs> non lle poderia dar ese caso. Nun deles creo que foi de un chivo de Gabriel Fuentes que falaba, eh, poña, "Normaliza máis un gameplay en galego, un gameplay, digamos, é unha partida, non comentada, en galego", sí. que mil vídeos sobre o galego. Esto, estamos sempre nos vídeos de YouTube sempre se fala do galego, da Que gran que gran verdade. E, foi con, foi, con, eso que foi o clac entre iso, descubrir que existía a revista Morcego, medio digital fala sobre videoxogos, e eh, carros Pereira outras deles, e outra xente sí, que me escribe Se alguén lle interesa videoxogos que este aquí ou non o coñece, que se pase por allí porque a verdade é que é uh -huh. un currazo. En este caso, centro na Toledo. E logo tamén estábamos Galician Gamer, que non nos coñecía, os, os conhecía, eh, principalmente co que, co que teño máis E eh, ver que existía iso, Pois pues, digo, pues, me, vou poner tamén a facelo, porque tamén era un pouco... Vía que estaba pasando cosas, pero que, non, que non había máis. Entón, eu creo que, digo, pues, imos intentar sumar aquí. Se estamos máis interfacendo sobre isto, pois pues, tamén podemos ir vivendo máis cousas. Que eu creo que, polo menos, pois... Pues... Logo chegou o Twitch, pero, en fin. Entón, pois pues eso iso, nace a idea de imos tirar pa diante e intentar montar recuncho. Si sí que eu, polo que consumo de, de contido sobre videoxogos en Youtube, principalmente en inglés, non, non teño moitos, non sigo moitas canales en, en castelán, por a parte en castelán do que me aparece, ou me queren enseñar o algoritmo polo xeral, é moito máis hacia personalismos ou incluso de falar entre canales é que é unha cosa, non? me, me interesa que me fales do videoxogo, e que me fales do, do cultura <laughs> que foi antes, <laughs> recuncho gamer <laughs> que foi antes, recuncho gamer ou astracénica nas dúas tratase de pinchar non entendo de pinchar. No, o de no meu pinchar o de, o de pinchar música tamén. Ah, oh, Supoño que vale, será vale, por aí. Vale, vale, imagino. <laughs> eh, pues, non lembro de cano esta cénica. recuncho oficialmente e naceu os primeiros vídeos foron o 23 de outubro de 2020. Curiosamente, a data na que remataba o plazo de youtubeiras do ano pasado. Vaiti saber por qué. Eh, saíron cinco vídeos. Vaiti saber por qué. Por qué, por qué cinco. Vale. Vou che dar a contra, vou che dar a contra sí. ao, ao ao que dicía Gabri Fuentes a outra parte da frase, uh -huh. vale? Normaliza máis un un gameplay en galego que mil vídeos, non? Ou 100 vídeos falando do galego. Pero sí. a coña é que teñen moitas máis ten moitas máis visualizacións un só deses vídeos falando do galego que o gameplay. E esa é a tristeza. Normaliza máis, pero veo menos xente en YouTube porque non o atopan, non? Claro, que eu, eu aí obviamente non podo estar na cabeza das, de todas as persoas que chegan ao vídeo de que se fala do galego e non o gameplay, pero aí temos unha ferramenta que agora en pleno debate do tema este de Netflix, as plataformas que teñen que ter contido en catalán, euskera, galego e todo isto e demais, claro, é que nos, isto igual unha conversa que hai que ter con Marcus Fernández, que podo explicar moito mellor, e de código cero, entendido de tecnoloxía, que o tema sí, de que eh, o galego o, o galego, pues eh, se comentou unha cousa esta, estico ríxime eh, o galego para Google, eh, para outras algoritmos de redes sociais, non existe e calquera eh, semellanza ou vencillamento que pareza que poda haber, por exemplo, en Twitter Twitter, igual non sei a xente do, do chat que cala esa percepción, as, do, digamos, do, mm, do idioma que lle sai principalmente na, nas, nas historias ou no, na liña de tempo do, do Twitter, pero a min foi me mudando, pero non é porque Twitter diga mm, isto está en galego, galego. Voy, que voñen máis en galego, non, simplemente porque ti, por unha dinámica que estás interactuando con máis xente que está facendo Chios eh, en galego, Sí. Eh, e interactuamos entre nós, pois pues, ca eh, faises, digamos esa especie de espellismo de de que bueno, pois pues parece que en Twitter Porque cae en un ambiente de de garo falante porque parece que a plataforma está un pouco. No, non, é exactamente así. En TikTok temos cousas como que o o, o usar hashtags que logo hai cada quen aí quen quen quere porque vas a hashtag en galego e non todo en galego, pero bueno, tampouco. Obviamente. Pase nada Pero en YouTube, eu foi unha claro, das miñas grandes foi unha das miñas grandes desilusións de de Instagram, por exemplo, o o cancelo en galego, que era de todo menos menos xente falando en galego e publicando contido en galego, é dicir. Claro, o Instagram xa nin nin, nin entrei en saber como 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 é iso. E logo en YouTube, que o que me preguntabas, eh, xa sabes que meu por, por todos os eh uh -huh. YouTube, claro, é o tema, eh, que é unha uh -huh. cousa que non entendo que por pois, que non non está familiarizado co, co que é o proceso de subir un vídeo a YouTube. Eh, digamos que hai unha pestana nos datos que tens que meter que che pide en que idioma queres subir o vídeo. Hai dúas. E o pide galego. Hai hai dúas, pide unha hmm. idioma do vídeo e outra idioma da descripción e dos títulos. E as dúas podes poñer en galego. Hai dúas na na pestaña de carga de Eu porque só so Com... lembro unha. <laughs> comparto, <risas> comparto aquí. Comparto a ver, aquí xo, pantalla. Se se te se te llaman... Ah, que, no, sí. miña, no, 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 que no tengo que ten cargar vídeo, espeta. Bueno, mirando. Claro, no he ten, tenido duda, pero en cualquier caso. Claro, no, non fa... no Espera, que no puedo cargar vídeo, coño. No, cargar <laughs> bueno, sí, un... que duas, sí que ten dúas. Ten, ten sí ten eh... que ten dúas. Una encima que es audio y otra de, de descripción y e título. En galego. Título en Galego. Tono eh, que confirmando, eh. No, pues a mí se me sale. Sí. Ta, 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 sí, sí, ta, sí, é que ainda y carguei y... aínda carguei onte o de aínda carguei onte o de Ah, bueno, o ese des, orgullo vale. Sí, pero bueno, o o vídeo que o peque de mmm, pregunta principalmente eh pos galego. E a miña pregunta e a miña dúbida é, para que sirve eso? Eso sírvelle como dato a YouTube, pero non nada máis. Pero é é que non o potencia para nada, porque eu entendo que a no. que a pero que foi que, non en, fai contido, que, en, que fai algún... en inglés. Si, sí, sigue, sigue, sigue ti, sigue ti Vale, ¿quén fai, fai contenido en inglés? Ya aparecen outros vídeos en inglés A non ser que interactúe concretamente con algo, con algo Son outro idioma, que en, fai, en español, fai en español En galego non pasa iso Pode no. dar so caso que Comentaba o Laxo Mario nun, nunha charla que tivemos En, en Vigo, hai un par de meses Que claro, que lle recomendaba algún vídeo para iso, vale Pero a primeira de vida é Era un vídeo que falabas do galego Porque claro, a palabra galego Polo xeral a xente sí. que vai usar esa palabra nun vídeo vai ser que o vídeo este en galego ou como momento un español, bueno, tamén algún vídeo en inglés pero por xeral, cando se usa a palabra galego é porque o vídeo está en galego pero é o único matiz, de que, ou sea, a única maneira que podes facelo eu, se a xente busca videoxogos non lle sai mmm, sai videojuegos o sea, usted quiso decir no, no, é, é, eh, eh, como, é, eh, como, é como busques en galego por exemplo, como busques en galego Hai unha, debe de haber unha zona de Brasil ou algo en Brasil que é galegos ou unha cousa así que que hai mogollón de de brasileiros que que poñen galego, tal non sei que, ou deben de, deben de chamar así a, a a os rapaces de 14, 15 anos galego, colle motocicleta, tal. Hmm. Bueno, esa unha, outra, se buscades Galicia en YouTube, que aínda o fixen, hai nada. Eh, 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 o despiporre, é eh? dicir, non hai máis que videoblogs de xente española ou inglesa falando de Galicia. En, eh, eh, Galicia que bonita, eh, mi tour por Galicia en bicicleta, etc, etc, etc. Entón, non hai maneira, non facilita a Google. E falando hai pouco desta historia, non, non lembro ben con quen, falando desta historia, eh, chegamos á conclusión de que, é que a Google non lle interesa que ti poidas filtrar por idioma porque eles teñen a súa publicidade en español. Sabes? e se non terían que facer unha división de publicidade para galego. Sabes? Entón a eles interesalle que sempre che recomende novas canes en castelán porque así a publicidade que lle meten é en castelán. Si, sí, de feito non podes eh poñer anuncios en galego. Uh -huh. En en YouTube por por Google AdSense, digamos que o Google os anuncios de de Google pois non podes non podes anunciarte. Descoño, <laughs> creo que catalán tampouco, o sea, que digo porque normalmente catalán vai un paseño por diante no que ven sendo uh -huh. as outras linguas, eh, por exemplo, Twitch en catalán existe agora mesmo, o o filtro. Sí. eh, pero pero creo que incluso nin para publicidade eh no caso catalán non está, o sea, que no galego, que esto, o o o rimos en proba no mesmo. Igual que o Windows, o Windows está <laughs> en catalán que en, que en galego. Eh E a cousa é que claro, e que iso é unha doble dificultade porque tampouco non existe o que se chama o SEO o posicionamento, porque non non che recoñece palabras, non podes posicionar no, palabras en de galego. De feito, de feito ti fucho unha charla destas que organizou YouTubeiras sí, sobre posicionamento, sí. de valeuche A conclusión que se comentou foi que claro, YouTube en galego, non? En galego non. O, te, o, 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 sea, unha das frases que sentenciou esa, esa charla foi eh, se queres, se queres m, tráfico, en galego non. Co cal, eu, nesa, está un pouco confuso que facen unha charla de youtuberas na que se me decía iso. Pero bueno, este é outro tema. Sí. Eh, Dinos aquí, Iván Rod López, que, que galegos Lourdes. en Brasil eh, teño entendido que é unha forma de chamar as persoas loiras. Pois pues mira, agora, hoxe xa aprendín algo. Ala, a tomar por mía. saco. Tenha a dormir. Teño a cama aquí detrás, vou tirar aquí detrás e rematamos a conversa dentro da cama xa. E dinos aquí tamén uh, o dos do rei que chega con retraso. Pero non, aquí nunca vería, se chega con retraso. Verían no tren de Ferro Coruña. Ai, o mellor. O mellor, sí. Tendencias de te galego, sí, sí. non, si sí, molaría, molaría moito, porque zeta, ter, ter eh, tendencias e todo iso en galego. De feito, é unha pregunta que deberamos facerlle moita xente a, a Google porque non permite filtrar por idioma e por, e por localización, porque permite filtrar por localización, pero despois non, non é claro como, como seleccionas esa localización para filtrar, sabes? É na localización que ti estás ou como é o rollo? No, e logo, logo pasan cousas ridículas, o sea, chegamos a, a cousas eh ridículas, situacións ridículas. Isto pasou -me na miña canle, que eh, sabes no propio vídeo, podes tamén dicir, grabado en, e eh, pois pues, aí dentro das, das cidades ou vilas que ten almacenadas Google na memoria, pois pues, uh -huh. sinalas eu a Coruña. Vale, pum. Que pasa? Que se si ti estás vendo o vídeo co Youtube en castelán, aí non che pon a Coruña, ponche la Coruña, porque Google é así, de, de, de bonito e de tal, e eu recibí un comentario, la Coruña, que horror, non sei sé que, en plan, pero eu creo que non fun eu. O sea, pues, non sei sé si se mo dicía a mí, pero é es que a interfaz, é que, ahí, es que realmente... El, Grado en la coruña, digo, eh, que non é culpa claro. miña É eh, que realmente galego... é a interfaz a que, a que traduce todo De feito, ainda lle comentaba onte Coido que a dos do rei Comentaballe que a min as, as notificacións De Youtube e todo isto, vale Dende que pasei 2000 Seguidores en Youtube Pois pasábame eh, Como que te fan partner sin ser partner porque ainda non, non chego nin nin a unha cuarta parte, penso, das das horas que che piden para ser partner de YouTube, non? Tes que ter 4000 horas anuais e eu teño 1400, 1500 en YouTube. Entón, eh o caso é que si sí que che manda unha serie de de estadillos, non? De de como de resumos do do que aconteceu no mes anterior. E os meus sí. chegan en galego, porque eu teño especificado que teñen que chegar en galego. Agora ben, chega en galego e listo porque a un programador lle deu a gana de poñer aí a línea de que traduza o galego co traductor que xa teñen en Google, pero nada máis, non entenden o galego. No, o eh, que eh, comentei Nuriña, Coruña, La Coruña, preste, que, ina, que claro, dis, dis, Google ten que poñer atrás, pero se inda, aquí non somos quen de, de facerlo, digamos, a nivel de institucións locais. E outro día, enchendo un, un, un papeleo, maldita burocracia, comentaba xa antes do, de comezar a ver, eh, digamos, na sede electrónica do Concello da Coruña, eu teño configurado en galego, pois nun dos trámites ves que hai ramos que pon aí entre non sei como se corchetes, bueno, entre entre ses sí, entre si. Sí. Pon GL e despois o texto en español. Que iso basicamente dicir, aquí hai que traducir a galego, pero non haimos traducido, non está traducido. O sea, cando mensaxes claro, no, de erro, non temos a palabra. Non temos os mensaxes, no, no, dicamente que é unha liña de código que teñía que traducir, pero non traduciron porque Temos o primeiro en castelán que o idioma que hai que telo eh, en galego xa xa ah, se nos dá tempo un día. Eh, haciendo los trámites, claro, a, a portada de todo eso está bien, pero cuando ves mensajes de R cosas así, yo te y y digo, joder. <laughs> eh, que, eh, que, claro, ya ni en la casa, ya en la casa, eh, eh, estás teniendo a consideración para el idioma. Pff, digo, para, la gente, para la gente que está ahora flipando con este rollo, podés pasar, cuando remate todo esto con, con yago pola, pola conversa con Patiño en Twitch de onde que estivo aquí o dos do rei, explicou nos e falou nos de política lingüística e de por que pasan estas cousas, por que vai primeiro o castelán e logo o galego en vez de en vez de o revés, non, non suplantando un por outro, sino poñendo por por defecto primeiro o galego e despois quen queiro o castelán que o elixa, non? Eh, eh, para facer un, un paréntese aquí nesta hora que le vamos xa falando, a recurrente pregunta de que chega agora mismo Doc Brown aí na, na, na fiestra do, do estudio, se ten fiestra, e asómase pola porta do DeLorean, e dache as chaves do DeLorean e dixe, Iago, vaite onde queiras, a cando queiras, e fala con quen queiras. Onde irías, cando irías, con quen falarías? Ostras, esta piracha es super fora. <coughs> non recordas, porque esta fixencha, eh? Si, sí, non, pois pues, pues, non, no, pois pues, non lembro que te dixen. <coughs> E agora mismo estou super senfor de ideas. Agora estou, o sea, agora mismo idie me por pero, por Agora es... mesmo como está indo a conversa, mm -hmm. pois pues foi a, pues a un sitio no que podía decir xa xente, mira. <laughs> no, no me no mira, ahora, ahora mismo mesmo, agora mesmo, con esta conversa, mm -hmm. eh cando foi a... a aquí vais a ver o o que o piloto de historia que ando... cando apoiamos ao rei este que perdeu, entraron todos os castellanitos, pues, <laughs> ir ir co rei que nos permitía manter o galego. Así máis sitios <laughs> ahora mismo. si sí, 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 ¿Hay sí, manera sí. de hacer así? Pero esto por, por lo contexto de la conversa. Si no un sitio, a ver un, un sitio donde ir. no a ver así a nivel trascendental yo creo que es ahora mismo. Irías a cambiar la historia de Galicia. Sí. Si se pero, puede, sí. Mismo, pero digo Hombre. claro es eh, que cambi, cambiar o pasado o final digo sería peligroso porque cuando volverás no bueno. volverías lo mismo presente de lo que sabíches. Bueno pues sí. Ahí, o es que yo ahí yo me no me haría un gamer. Eh, no, o igual había o antes. Va a ir a ver. No, igual, igual era igual recuncho de. Video... Claro, o igual era recuncho de. Da... De videojogador o de videojogadora. ¿Ves? es pues otro tema, <laughs> pero. Bueno, no había inglés, claro, sí. <laughs> no, es, no ya, mira, es, claro, eh, que, mira, aquí, a corte de non, non regresaría ao mesmo presente, claro, e habería outra no, liña temporal. Claro, claro, e eh, que aí entraría xa se vistes se vistes a, a, a serie de Loki, entraría xa a tolemia absoluta. De... F Fran, estás metendo nos cacaos espacio temporais a pleno Mércores que eu non sei para que viñen aquí agora sí, mesmo A, a Mércores e as nove da noite que estamos aquí agora mesmo gravando isto eh, Bueno, transmitindo isto en directo porque realmente estamos transmitindo en directo ainda que logo quede grabado eh, sería visionar de Endgame, sí. Ya bien fallido un meses o otra vez. Bueno, eh, digo, eh, Recuncho Gamer muy bien, todo rollo, pero dasle una vuelta a todo esto, ¿no? Como, como viñas ya eh, de donde hay muchos años, porque estuve mirando a tu a a página de YouTube original, la de Yago Gordillo, y ti ya estabas en YouTube donde hay muchos años. Eu máis ou menos já estaba en moitos sitios de moitos anos, quero dicir, a nivel de internet, eh, eu xa, xa está en moitos sitios. O que pasa que si sí que era un pouco máis que non sabes moi ben como usalo, eu usábalo como case como como outra rede social, que ao final tamén era o uso. Estou en Estados Unidos sempre se usou moito máis como como rede social nos comezos que agora, que agora sí que tamén ten esa función, pero por iso. No, pero o que pasa ali non teño, o sea, todo contido, pues pois igual isto un concerto, grabas un cachiño e súbelo, porque principalmente o que ten máis vistas, que íamos que non frixa copyright e iso. Son cachos de concertos Pues pois, que fue por aí algún de na Praia de Riazor, outros por ahí por revés, que eu teño que un festival grabado, mm. pero tampoco teño producción, digamos, algo nin, nin... Sí, un utilizábalo un pouco como de repositorio para poñer os teus vídeos e as teus historias. Sí, ou ¿no? incluso para guardar cousiñas para así de cos amigos ou así sabía que ten algún vídeo algún momento interesante e tal, pois pues, tiñemos as días e queda para logo bacando que queramos ver. Pero, pero era digamos, un uso de YouTube moi moi intuitivo en plan non o sabemos ben. Non é un proxecto unha canle que queremos dar un contido ou sí, bueno, un sentido. Sí, pero bueno, prefírome para, para os que din que foron os que os <laughs> que me vai salir unha maldade para os que se din primeiros en Youtube Iago do Recuncho Gamer non como Recuncho Gamer pero si sí como Iago Gordillo estaba aquí dende o 2000 que eu vin aí Teni, vídeos mirad, de aí 13 anos, unha cousa así de, de 2007 tranquilamente porque o pues festival este que foi unha vez era 2008, eh, teño algún vídeo de antes, no, incluso, antes eh, incluso antes pero bueno, tam, tamén te digo non había contido en galego En castellán tapo moito porque non falaba eu, ao final era moito de música, moito tal, pero vamos, bueno, no as descricións estaba en castelan, eso seguro. Xa o sea, aí, non nos ímos a engañar. No, en después... época, perdón, en sí, na, naquela época o que estaba en boca era o Fotolog. O Fotolog, o fotolog. E, o fotolog. Eu non cheguei a coller o Fotolog. Non chechache o Fotolog. Uff, esto mira, os de Brasil sí que os de saben que ano tamo, que... de que ano estamos de que ano estamos falando? Falando, eu o boom pillei no 2004... Aí está, mira, está despertando xente claro, no chat. Claro, wow, tígate f... conta, conta que eu no 2004 aprovei a oposición para, para entrar para suboficial. É dicir, claro. do 2003 ao 2004 farteime de estudar. Do 2004 ao 2005 farteime de estudiar. E do 2005 ao 2006 farteime de estudiar. E despós empecé a navegar. Pois eu de 2004 a 2007 eh, 2004 para a visibilidade E de hasta 2007 non estudiei moito que Estaba na carreira entón, pon, aquí, no, pon aquí a Paco Da corte do director pon eh, eh No 2007 morreu Si, sí, pois casi, casi, sí, Morreu sí, sí. Sí, no, no, 2008 ainda, ainda seguía claro, pouco bueno, Levo é má, máis dos meus claro. Do Alguns somos da época do IRC Que eu era pero... de IRC hispano sí, sí, eu ir, IRC tamén, pero o IRC non, non na casa, senón no ciber, no cibercarral. carral, eh, sí que digamos que era un modo de raro. Cantos cartiños, lle, dixe, o, o de cibercarral. Non, moi, non moitos, eh. Non moitos. Porque tamén era pequeniño, entón como un único ciber, eh, igual había, eu que sei, 10 ordenadores, 12 ordenadores eh, para unha vila que o núcleo, digamos, o núcleo, o núcleo de haber mil persoas, non sei cantos dunha idade de ir a ciber, con gusto de ir a ciber. Pero, Pero, non, no, Por lo ciber non pasei moito Si sí que teño, isto que Al final xa ves que eu, eu divago como, como que non hai, non hai tal. Nada, si como que, que eh, non hai guión Sí, si, pero do ciber eu teño, teño teño unha lembranza de que me pillou no cibercarral o 11S que basicamente ignorámolo bastante no que ven sen da miña idade, ignorámolo bastante porque foi a ruta eh, no ciber, vemos a tele, ai, mire, unhas torres están aí, non sei que, fomos ao videoclub a pillar Scary Movie e Sleepy Hollow e puxémonos a ver mentre estaba de vez vez veíamos a Matías Prats e entrecambiábamos a cinta pero bueno pillónos entre o, o Cibio eu estaba en Cartaxena eu estaba en Cartaxena estudiando tamén estudiando é <laughs> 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 <E> que no, é <laughs> eu... que é que o que pense que se mete na marina para non estudiar vai vai máis no. jodido <laughs> no, pero eu, a ver, eu, claro, eu que hai fitos o en CS A nivel, obviamente eh, no, no, me Comparable, eu, que eu O 11 ese tamén foi a primeira vez que fun a discoteca. Sabes, Hostis. é que é super super antagónico o que sucedeu nunha parte do mundo co que eu estaba experimentando. Si, sí, quizáis eh o que sucedeu no nunha parte do mundo propiciou un efecto mariposa que tardou un tempo en chegar aquí, pero si sí que o sufrimos todos aquí tamén. É dicir, de repente os controis para viaxar incrementáronse ao 3000% prácticamente, facíase moito máis difícil coller un avión eu experimentei todo iso. Había moito máis control de todo, en todos os aspectos, marítimo, aéreo. Foi foi problemático. Date conta, a min colleume con 20 vamos a ver, no 2000 eu tiña 21 anos, 20, 21 para 22. Daquela. Entón Claro, eu xa o vivín, xa vivín nas minhas carnes porque despois cando tal tuve que empezar a viaxar, eh, participei en varias historias, por estar na armada porque se tomou ese ataque como un ataque contra un país membro da OTAN, entón a OTAN ativou daquela o artigo 5, que é o art... o único artigo no que <coughs> perdón, para que non o saiba, só, eh. É o único artigo polo que a OTAN eh, entraría en eh en guerra co país uh -huh. atacante dun país membro, vale? Activaron ese artigo 5, entón pois pois eh, comezaron a fazer unha serie de cousas aí, unha serie de controles marítimos no estreito, etcétera, etcétera e, e eu vime involucrado niso, pero nós o día que foi o das Torres, eu estaba en Cartagena, na Escola de Armas, e, e lembro que había voces ali de uh, uh, van, van nos quitar do curso e van nos mandar porque guerra mundial, e dicía eu, vamos a ver, tranquilicémonos un pouco que o final está pasando no outro lado do mundo ao final, non foi guerra mundial, pero iniciou moitas hostilidades noutros sitios do mundo e, e moitos controles e moitos vetos que non sabes que, que ninguén che explicou ben seguro nin a ti nin a min eh? Ollo. No, entón iso en definitiva pouco o diñeiro me deixen no ciber e <laughs> punto <laughs> <laughs> que era pregunta e que era pregunta, <risa> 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 que era pregunta. <laughs> Esta foi boa, esta foi boa. No, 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 pero, no, levo un minuto facendo fío para atrás de como chegamos. A... <laughs> Lánzanos aquí, lánzanos aquí pa como unha pregunta. Eu preguntei antes cal fora o primeiro videoxogo xogo que xogaras, que o xogou con cinco anos nunha Mega Drive que nos ensinou antes, e agora pregúntanos recuncho cal foi o primeiro xogo online, online que xogache. E agora, como fixo antes, está buscando sí. o xogo para sí, ensinárnolo a todos. Que xa tiña, pillado. Pois si isto, mira, si sirvome tamén para uf, así fago preguión agora dun vídeo que teño que facer algún momento en Recuncho Gamer. <laughs> vale, bien. Porque foi, eu creo que o primeiro xogo online en videoconsola, porque eu en PC si sí que xogaba un poquinho, pero nunca foi nunca fun nin son agora moito né, xogador de, de, de ordenador. Eh, entón, aínda que se cabía que había o okay, que di aí Paco de Corte Director, pois pues eso, xogo online, digamos que entre varios ordenados conectados, como nun ciber, había os Counter Strike, este tipo de cousas. A min cadroume nunha consola que foi a, a digamos, a que puxo un pouco mmm, no mapa isto de xogar a xogos online en consolas, que era a Dreamcast, a última que sacou Sega. Uh -huh. E regalaban un xogo cando comenzaron a abrir os servicios de xogo online, que era o Chuchu Rocket, que está desvendo, que era un xogo do gato e do rato, basicamente. Digamos que era cada... unha especie de Era como unha especie, sabes, un xogo hipopótamos que era o o tragabolas, traga non sei como. Esto. O tragabolas. Sí. Pois pues é unha especie de tragabolas, pero refinado. Só so que en vez de andar dando o botón para que amase, ti tiñas que poñer frechas nun taboleiro ir metendo ratos no teu foguete. Había un foguete aí no que tiñas que ir metendo ratos, pero tamén pode haber gatos que acaban con ratos. Entón, claro, entre catro persoas era unha tolemia de xente poñendo frechas, apuntando, desviando ratos, mandando os poseu, desviando por outro lado, tal. E, muy básico pero la verdad es que era muy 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 entretido eh, claro era una novedad recuerdo eh. eh, la publicidad que había en los medios en aquel momento era, eh, era muy muy de mundial vas a dejar que los alemanes te vengan aquí a acabar con la paella o no sé qué cosa así eh, entonces un dicho show este como como novedad, eh. Ten en conta, era un xogo que non se xogaba cos con liñas de 56k, eh? Non estamos falando nin de de fibra nin cosas estas. Era dicir, con... era era pouco requerinte de de datos. É, é, é dicir, cando que se conectaba a consola facía o de no, sí. Cala, cala. Ina, pues... non sei a quen lle dicía outro día que a primeira vez que escoitei iso no no na Lobeira, eh, coido que me daba 28, unha cousa así, sabes? Hmm. Non me daba nin os 56, dábame 28k, unha cousa así, non cargaba a foto, é dicir Pasou un tempo aí error, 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 e de repente dame error, sabes? Dame error na, na pantalla e dixen pues nada, non teño internet. No, eh, pero aparte, é unha memoria que se nos queda moitos que vivimos, pero que que, que durou pouquísimo, porque as xeracións que saco cinco o seis anos, pois pues son todo, e non saben o que. Non no saben o que. No, no. Vivímoslo uns poucos, sí, sí, os, os que manexamos Napster o mellor, que descargábamos música con Napster, <coughs> que andábamos, sí. eh, eu lembro que... O, o, o YouTube daquela non era tan, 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 senón que se tiraba máis de ir a El Rellano a buscar vídeos de humor e todo isto. Si, sí, de feito, mira, xusto o, un, o vídeo que teño máis visualizacións, bueno, dos que teño máis visualizacións no YouTube, no que era así personal, era un que apareceu no Rellano, porque era un colega que fixeron disfraz así gracioso e tal. Eh, uh -huh. Todo isto. Dá a que beba un poquinho lo que se nos vai quedar aí. A xente sí, sí, sí. é que se me vai, se me vai a gorxe, eh. Levo, claro, é que levo a xente, a xente, a xente non sabe o duro que é isto, eh, Iago. A xente non sabe o duro que é isto, eh. Porque estar aquí, eu vou e veño camiñando o choio con un compañeiro, entón ímos dando a lingua. Pa lá e pa aquí, son unha hora pa lá e outra hora pa aquí. Por semana fago as conversas do luns o patiño un Twitch de onte a conversa de hoxe. Mais despois, vin o domingo tamén no coche dándolle a lingua. E volto o domingo para lá no coche dándolle a lingua de novo, porque eu apenas falo, pero cando falo solto-me. Entón, <laughs> entón a cousa é así. Eh, nace o Recuncho Gamer. Que que aporta? Que che aporta o Recuncho Gamer? Que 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 che dá eh o Recuncho Gamer a ti? que non che deu no seu momento, pois ao mellor ou as outros proxectos, non? Ou eu nunca ou o preaplauso. Entón, que atopas no Recuncho Gamer que che fai seguir eh, ilusionarte como te ilusionas e sacar máis contidos e máis contidos e máis contidos ata o punto de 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 a min doerme, porque a min doeume, sabes, eh, ver como vídeo, un vídeo un día, outro día, outro vídeo, outro día, outro vídeo en directo en Twitch, vídeo en YouTube mesmo día tres cousas a vez, dicía eu, dios, non para, tío, vai lle dar algo, porque a mí xa me dera. Entón dicía eu, vai lle dar algo, como, como foi? Que, que xa aportou o recuncho? A ver, en diferencia dos outros <coughs> proxetos que comentabas, o primeiro... Eh... Creo que incluso Creo que ti tamén igual podes entenderlo bastante Bastante ben a sensación E o tema que da, que sí. da de conectar ca xente co que estás facendo contigo, foi do que tiña máis resposta do que facía. Ben é certo que a xente por todo se move ben no primeiro día que anunciamos todo isto en Twitter, tanto Morcego e unha serie de xente tal, pois axudaron a espallar un pouco isto que apareceu de ningures. E, e a verdade é que xa desde os primeiros vídeos a xente comentaba, cousa que non me pasaba cando estaba facendo o contido en castelán, o cal, ao final tamén, eu creo que o tema de, de idioma, neste caso xa non é só Pois, unha cousa de preservar o idioma, senón que tamén unha cousa de cercanía. Cercanía non existe, proximidade, perdón, non existe o tren de cercanía. De que me ven John Amir, que acaba o xico rexiu xa a Néstor Reu que dixo cercanías. Bueno, volvo. Eh, entón, iso, a, a, eso, notar que é un contido máis familiar, máis máis de preto. Eh, eu creo que, iso, ter xente comentando e súmase o tema este de que eu ia Youtube principalmente, tropezo en Twitch e aí quedo, porque eu a miña idea era facer canal de YouTube, vídeos grabados, non sei que, dixen, bueno, vou probar, xa que isto vou non facer así un pouco máis, botar a partida, comentar por enriba, vou probar a gravalo en Twitch, gravalo mentras en Twitch, por se a xente quere entrar e comentar unha cousa, enriquece o contido. O primeiro día tamén, estaba, estaba xusto, e que foi estar no momento puntual e bonito que, eh, que foi digamos, ese pico que falaba outro día a no directo que tivo, que estaba a Madia Levo, creo, por aí tamén foi ese uh -huh. pico que hubo a finais de outubro que xa estaban empezando a argallar cousiñas os que 6 que andaban antes e eh, xuntámonos aí unha serie de xente tamén nesas datas eh, Mariña, Mars, eh, Reisbas, Miguel Fieiro e máis eu e eh, eh sí si que, pois pues, bueno facías o directo e tiña xente e xe respondía eh, eu a verdade que me sentí moi cómodo no, no, no formato de Twitch Eh, claro, a partir de aí, pois pues, claro, eu tiña Neste caso si sí que tive maior eh, calma agora de ir preparando o contido, quero eu a idea xa estaba en setembro, Entón, aí que fui, que fun facendo, anotar temas, bueno, tamén, sei unha cousa que tamén sei que fastico con tempo, outra cousa que logo podes cumplir todo o que planificas, nin de puta pero, coña. Eh, <laughs> non, porque porque sou moi animal planificando, eh, non é por outra cousa, eu planifiquei Se... vídeos para todo o ano, non dou feito. Eu tamén, eu agora mm, Sei que me estou escapando un pouco a pregunta de que me aporta Pero eu agora eh, O tema este que estamos falando da, da pre, Que estou un pretempada, que ainda non comecei e tal Mais ala, mais a que eu estou facendo cousiñas o sea, Agora mesmo levo unha media de esta semana Farei maña directo Pero levo un, un, directo a semana Que, bueno, pues é estar en activo uh -huh. eh, Vai saindo algún vídeo en Youtube Que as veces un pouco recicla de alguma cousa de Twitch Bueno, vale, pero un contido se pode consumir tamén en Youtube Pero claro, agora mesmo na miña cabeza teño unha idea de facer eh tres directos durante a semana, máis dous o fin de semana, máis dous tres vídeos para YouTube, específicos para YouTube. Eh, eh claro, eh chega o momento que claro, teño moi ben planificado, pero o que pasa que no que non planifico o tempo que teño para facer. O sea, vida. O bonito claro. no, o, no, resu no, o que... resultado teño. Claro, <laughs> o estaría hora. todo moi guai, estaría o sea, todo moi guai se si fósemos Wismichu e tivéssemos a 14 fulanos por detrás, un que edite, outro que guionice, outro que vai a facer a compra, outro que che seque o sudor entre, entre vídeo e vídeo, estaría moi ben, pero unha persoa sola non pode dar tanto. Non, claro, non. non porque ao final, eh, non sei se che pasou algunha vez, pero a min si me pasou o ano pasado, eh, saindo da pandemia, a min reactivanme en maio, mandarome para casa. Foi cando fixen todos estes xogos, cando comenzaron estas conversas, etc. etcétera. etcétera mándame para casa, un en maio, eh, comezo a rosmar o tema da lista, vale, empeza a nacer o tema da lista, tal, non sei que, e, eh, e aí, aí comeza a miña flaxelada total, vale, de, de, pois pues vou seguir coas conversas, unha diaria e publico unha de luns a vendres en Youtube, e a fin de semana fago non sei que, e os domingos fago non sei canto, e que va, chegou un momento, tío, que, que, que petei e en xuño parei e non voltei publicar nada ata outubro, penso, máis que as listas. Sabes, porque que non daba, na miña cabeza petou, non... A, ao mellor alguén que nunca lle pasara, non entende, pero pero eu vime moi sobrepasado mentalmente. Eu, cando, cando acabo a última conversa das prim, da primeira tempada, eh, que foi coa Arca da Noe, con Noe da Arca da Noe, eh, eu cortei con lágrimas nos ollos e empecé a chorar eu só na, na habitación e dicir, é demasiada presión sabes, unha conversa diaria durante 43 días con todo o que supón descarga a conversa de Instagram meta en Youtube, edita, corta tal, non sei que, ponlle música renderiza, todo iso antes do día seguinte e prepara toda a conversa do día seguinte para tal porque despois no chollo tiña que traballar entón, que va, que va, era demasiado demasiado estrés para, para unha cabeza na máis entón, por iso che digo que hai, podes sobrevivir facendo un directo só a semana, sabes o que pasa que moitas veces caemos nesa voraxine ainda falaba con Miguel Fieiro outro día caemos nesa voraxine de un cada día para non perder tal pero a xente tamén sabe sabes tamén tamén ten que entender un pouco que ao final somos somos persoas igual que eles, sabes, e que, e que deberíamos ter un, un repouso, un, unha vida detrás de, do que facemos aquí, no? Penso eu, vamos. Sí, a chapa eu creo, que te acabo de dar. No, pero mm, o sea, é me familiar o que me comentas. Eh, eu creo que ás veces é eh, que temos máis eh, nos mesmos esa exixencia ou imposición realmente sí, do que nos está pedindo si sí, de, realmente do que nos está demandando o público porque si, eu sei que hai semanas que anuncio, o comezo da semana que vai sair tal vídeo sobre tal cousa

non toda a xente tampouco está pendente de, de sí. do que está facendo todo o rato. Eh, sí, os que sí. están máis ou menos pendentes tamén se, sempre se agradece. Pero quero decir, ese, ese, no, se fallas algún día tampouco pasa nada. Entón, claro, eu, jolín, comentaste, eu um, rematei xuño um, bastante, aparte bastante ben, foi xuño un mes que eu creo xe había menos xente, entón, bueno, pues, pense máis por aquí, cos, que a xente tamón a xa en galego esa, ese mes tamén, como fixemos así cousiñas co, co Bomber, pues, tamén pasaban máis, fixemos o da canción da TVG, que ao final tamén, claro, recuncho, Twitch ao final tamén un pouco caixón de desastre dentro do recuncho, pero tamén facemos cousas de música ou un pouco máis de, de actualidade, porque ao final tampouco che da. Primeiro, é un aborrimento estar todo o rato falando de videoxogos ou todo iso, só todo se tes a posibilidade de, de, intentar probar outras cousas. Sí. E logo tamén pois ao final eu inda que fala de videoxogos, como falamos antes de divulgación, divulgación consiste un pouco tamén en facer que ese contido do que estás divulgando sexa accesible, entendible para as persoas que ven ese produto. Non, se trata uh -huh. de aquí meternos a falar todos de cousas super técnicas eh, básicas. A mí o que me interese é achegar o vídeo como produto cultural a xente. Entón, claro, pois pues, tens es, esa es, es exigencia que non vale calquera cousa. Entón, cando fago contigo de xogos, intento que polo menos teñan un pensamento ou unha volta para... para para que non sexa simplemente claro, claro, que, que, requiere que requiere unha unha preparación, non é eso... só non é só Iago chega un día a casa e di, va, ah, vou coller o mando, vou facer un directiño aquí, largo lle catro burradas aí durante o video show e despois corto. Non é así, non é tan doado, non? No, e logo, que se, logo sempre hai formatos que dan menos traballo que outros com, aí o, o, ritmo que ten Youtube claro, é un formato que me resultou relativamente como durante este ano e que me permitía manter un ritmo relativamente alto de, de publicacións de ese tipo era o de reaccións a bandas sonoras ¿Qué parte de Boa Ten? Que en la que se un contenido muy... digamos, es bastante o que se graba es casi igual a lo que se emite o que se queda editado luego. Pero aparte de que sí si que puedo engadir ese plus de analizar un poco la música que se me propone. plus tamén de mm, pois interactuar ca xente porque é a xente quen propón o tema, quen propón a canción, sí. para para interactuar. Por certo, mm, perpetro mm. a amenaza que che fixen antes de comezar o directo, de se si queren a xente es... pedir algunha canción. Si, sí, eh a xente, os que queirades que estades aquí no chat. Eh, ya que te ha muerto. Yang, yang te, ten preparada aí a caixa con sons e con looper e toda a pesca, entón eh podedes pedir temas y, y, e imos despedir isto con, con algún que outro tema, non sei se si un ou se si máis de un, pero sí, por lo menos son facer, Que vayan soltando varios e eh, logo así que o que vexa máis claro, menos que me sexa claro. familiar pois pues, Digo, digamos, o que che ahí. quería dicir antes é sí. que, mira, sen ir máis longe que decías ti eh, Ias publicar este benres pero dixe, de non chego Pois eu levo dendo 15 laiándome porque ao final este mes non houve lista Teño os datos tomados, teño os vídeos descargados Salvo tres que non os din descargado aínda e non houbo lista, non vai haber lista este mes, é que o tempo é o okay, que é e e as persoas son as que son, é dicir, se eu tivese un equipo de 14 nachos ou 14 persoas traballando para min, home, pois pues claro, había listas de todo tipo, é dicir, facía listas temáticas incluso, pero como son eu só e non dou feito, porque non se dá feito todo, non das quedado para conversas eh guionizado a conversa a facer feito a escaleta, como dima de levo, vale? Ainda que esta vin un pouco máis confiado porque como xa falara moito con Iago, xa o desvirtualizei en directo, xa faláramos na conversa anterior que quedou só pa nós esa conversa e e todo o rollo, pois ao final xa algo xa sabía por por do, por onde iba a ir a cousa, non? Porque ia máis ou menos replicar o que fixen e a memoria non me fallou moito. Pero pero iso, non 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 se dá feito máis, é dicir, a xente tamén ten que entender, non? Un pouco. No, e eh, aparte diso, es, hai formatos que se levan que logo visualmente, vale, son 10 minutos. Eh, pues, bueno, este tema de grafismo e tal, pero é eh, que a nivel de organizativo dun vídeo, os, unas listas para facer unas listas, ben. Non sei sé si se lembra xusto, nun vídeo no que che pide en colaboración, que aparecerá un momento a comezo. Sí. Eu ese vídeo eu é o eu que máis chollo leva, que era collear unha, tiña 40 cancións. Eh, mm. que as miñas favoritas sí, de videoxogos, en... as túas regras de non repetir máis de dúas de sí. de un mesmo autor, máis de dúas da sí. mesma franquía, etcétera, etcétera, sí. Claro, neste, pero neste caso o que teño que facer é poñer máis coitar. Teño, que teño, claro, teño un Excel aí, te tamén tes un Excel, era un Excel, Excel, Excel poñer máis a, a canción que crea máis significativa ou máis chula que tiña cada videoxogo, escoitaba, puntuaba e confeccionaba a lista. Claro, eso, eso máis ou menos é un rayo que le va facendo dúas semanas antes Pero logo, e eh, eh, de cada unha falar un pouquiño Porque logo tamén quería, es así que ese logreino era mm, ir falando entre Subo un pouco música, falo, subo un pouco música, falo sí. E non me saltou o copyright en todo o vídeo, que esa foi unha cosa maravillosa Senón eu teria excusa porque neste caso estou fazendo un uso non digamos, non pernicioso eh, Con fins educativos, entón podría reclamar, pero bueno, en fin Si estás fazendo salto... unha lista No, sí, estou no, unha lista, estou facendo de maneira didáctica, porque estou explicando, o sea, con fins educativos, o, o que sí. non era poña canción para a ah, coitades, xa está, non. Simplemente era tamén para explicar este videoxogo, de tal tal, desta de canción, de non sei sé que trata Claro, facer todo eso 40 temas. <laughs> chao. Vismo. O sea, botei eh, eh, botei 20 horas, <laughs> o sea, botei 20 horas editando, pero hm, mm, o sea, de venres pola tarde a domingo pola mañá que foi cando se emitiu Comín, durmín, eh, o resto era a premia <laughs> Da, da choio, da, da moito choio Porque, porque después, claro, depois Chega che xente a preguntar Chega che xente por redes, tal Ois, oh, mira, que me, me mola moito a lista, tal eh, Como a faz? Porque eu estou pensando en facer unha lista E eu, claro, eu doi o consello, non? Digo, pois pues fago así, fago isto Collo esta aplicación, fago con isto Fago con outro, tal, non sei que Pero por dentro estou pensando, non te metas niso Non te metas niso, porque é unha trampa <laughs> No, pero a quedar consello, máximo 5, 5 5 ítems na lista, non máis, non máis, o top non 10. Mais. Sabes, facer o top 10 de tal, porque porque que non é é unha inmolada Eu puxen as 50 polo rollo de dicir, sabes, de eh como se di, eh de meterlle un que que houbera sempre moito movemento, no e tal. E e contra o principio non o conseguía. Dende que fixemos o dos tetas cores xa a cousa cambiou. Y comenzó a haber movimiento dependiendo de los vídeos que se cargaban, las visualizaciones, de todo rollo, ¿no? Entonces, Mira, Aprovecho, pero... no sé si puedes pinchar ahí o, o último que está poniendo ahí a corte, el director. Sí. Que... Di, claro. di a corte director, eh, o mayor que o mejor que o anuncio que me sale a Overbus, e o da Nova, Peli de Resident Evil. Pero eso mola, tío. Eh, Son mola, apellido, claro, apellido, está trabajando algoritmo con Recuncho Gamer, tienes do cine estás viendo cosas de videojuegos a de Resident Evil claro, claro. Eh, Que, mando yo a Luba a, a, Paco da Corte, que se quere facer ahí un análisis con Xunta, yo iré a ver un de estos días, imagino Eu lanzo, lanzo ya ahí o, bien, así, mia, xa, xa mira, ya, ya así con se, co se, ha dicho un le... bolo se ha dicho un bolo ahí, Paco que... <ríe> sí. <ríe> a, sí. a, a no, peli... Mi... Pero pero mira, agora mesmo que estou propoñendo digo, se non teño tempo, <laughs> Sabe, se non comezo, si, si. si no é bueno, un vídeo de vídeo de pretempada. Vou ver se si teño tempo para verla <laughs> e irmos falando. <laughs> vídeo de pretempada, como me, me, maña, maña vai a haber outro. Eh, en fin, eh non, pero iso, que ao final por iso fixan ao final tantos vídeos de relacionando a bandas sonoras, primeiro porque da miña cabeza, a ver, claro, eh, o primeiro punto é que che leva a vida a música, porque che gusta a música. Sí, claro. Y, con... y estudache música. Entonces, claro, te Un instrumento as que no quería, pero sí. Sí, en un instrumento que te engañó <laughs> ahí vilmente, pai Pero bueno, también le pegas a teclado. Es decir, estudache un instrumento, un instrumento tal, pero después ti tocas a teclado. Porque en un grupo este, en, en Diario de Verano, tocas a teclado, ¿no? O... e o saxo o canto e o que pasa o teclado é eh? porque cando pillas un instrumento de vento no conservatorio danche mira toca aí algún instrumento que dé acordes porque con, con, esto como con el gallego non no vas a ningún lado pues con un instrumento de vento non vas a ningún lado aprende a tocar aí un piano non sei sé que eh então claro na no, parte de eso, para, para compoñer pois pues, co no meu caso vai con con, con piano eh e si pois de verano si sí, era unha digo era Está, estoy como. Están inactivo, digamos. En Spotify sigue estando por ahí. Diario de verano todo junto. También estamos en proceso, digo. Se os retomo. Bueno, no fue hacer en galego. Esto, esto está claro. Eh, ¿Tienes el título de, de nombre de, de grupo en castellano? Bueno, a mí. Love of Lesbian. He en qué idioma cantan. Pero hay <laughs> que, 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 que oh, tampoco. No. Bueno, ya pero, pero como, xa teña redes, como xa teño as redes, como teño as redes e xa existen en Spotify e que tampouco o, sea, o branding xa está, o sea, a marca, a marca xa está, entón, pero non pasa nada, quero dicir, eh, eh, eh verán, sí, pero bueno, xente... tamén podes mexar no branding como fixo MB mal, que cambiou a francamente cariño e a tomar polo saco, é eh, dicir. Pero, pero eu non eu dame vertixe <laughs> facer fa iso e eh, non non pasou, no, xa xa teño no, pero neste caso, refírome, neste caso o teu é quitarlle unha o e poñerlle un acento gráfico. Nada sí, más. Pero, pero eso para Spotify y el resto de plataformas, eh, supongo. Bueno, eh, asombraría este, porque yo cuando empecé, empecé en YouTube era, en cada red tenía un nombre diferente, ¿vale? En Facebook era Vivo una lobeira en, en Twitter era a y en, y en Instagram a Today, ¿vale? Fue el primer sitio donde se llamó Aloe Today y en, y en YouTube directamente no existía. En septiembre o 13 de septiembre, o 13 O 13 de decembro de 2017 nace a Lobeira Today en YouTube. Vale? Uh -huh. Que aínda mirei hoxe, ainda mirei hoxe as datas. E e de aí empecé a ir cara atrás cambiando, primeiro cambiei a do Facebook, coido que foi, porque chamábase Vivo na Lobeira por un blog que tiña eu que aínda está por aí en Blogspot, vivonaloveira.blogspot.com e cambiei a Lobeira Today tamén. Y después cambié por último o Twitter, que o cambié el año pasado, pienso. Cambié yo el nombre porque decía vamos a ver, hay que, tener, hay que tener todas igual, más o menos. Sí, pues no... Así fue. Pero puedes hacer lo mismo, digo, con un diario de verano. Bueno, pero eso no, tampoco pasa nada. quiero decir, Love of Lesbian canta en castellano. Eh, eh, a ver a la gente que tenga unos apellidos en castellano que cantan alego, al revés. Portugal de Man, que canta en inglés. Claro, bueno... <laughs> Pero non é non é de man desta de man, é é o oh, é o home. como se chamaba este, o de Sugarman, eh Silvio non sei sé me estás. Sáeme, Silvio Rodríguez. Eh, tamén. Un que ten hai un documental moi bonito. Non sei se si está en filmín ou está en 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 Netflix, que Silvio Cortés, penso que era, o tipo que cantaba o Nacho foi na época de Eric Clapton e o tipo as súas cancións eh, petárono moito despois de morrer el, de sobredose petárono en Sudáfrica flipa, e é hai que un fulano dir... que foi a investigar, a ver quen estaba levando royalties de todas esas cancións en África e resulta que non se sabe quen está levando royalties, e ti buscalo en Spotify, e está en Spotify buscas Sugarman e sae, che penso que Rodríguez o apellido, e cantaba eh, creo que, que o que di Madelevo, eh? creo que Madelevo está no correcto, eh, no, se sirve non é é un verdadeiro caballero Cavalieri Cavaliero Cavalieri E... Eh... No, bueno, é eh, que ao final ímonos por derrotero o tema dos dereitos e das músicas tamén ves cada marcianada en Youtube xente que non son os dereitos seus pero que reclama eu teño compañeros artistas que lle reclamaron os dereitos de tal un señor de... Se pero, un señor de Cuenca se, esta canción... non, de Cuenca non é de Wisconsin da baixo, polo menos eh, pero esta canción son miñas. Non, non, eu aquí din ya aí a Spotify, din non tiña registrado eh, ala, aponte a, a pelar con Spotify con YouTube e cas distribuidoras claro. de música, que pff, E que, e que hai xente hai xente que está sendo lista en aspectos que nunca se pensou que se podría y ser aquí, lista Mira que di aquí o, oh, o oh Paco que di eh? A min pasoume mi co vídeo do lugar que está reclamado por delitos dun de yanqui Ollo aí A ser, a ser Madialevo eh, parente de Another Viewer Me parece a min A, a corto de director foi o, o yanqui, que no sí, sí. dixo. Eh, en fin. No, digo ya a Madia Levo porque o outro ah. día falamos de ah, sí, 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 onte vale, falábamos vale. de Another Viewer, que é un é un recurrente sí. nos directos da Lobeira, hai un, un No, pero ahí. de todos, eh, eu creo. O xe moi falta onte. Onte non veo. Foi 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 o meu primeiro visualizador, sí. creo, eh. Si, sí, Another Viewer. Está está ele Forum, vale. son son os dous máis os que máis aí, está ben, está ben. Porque Forum eh, non está demostrado que non sexa un bot. Non está, Falun demostrado, non, non, está demostrado ainda. Non está demostrado <laughs> ainda, que non sei xo mote. <laughs> que xe iba a decir eu? Eh, como... Mm, como eh, entendo que ti xa viñas de facer directos en, en Facebook, é eh, dicir, xa controlabas o StreamYard, como dixeches, non? Eh, como foi o paso a OBS, dende StreamYard, unha, unha plataforma como a na que estamos transmitindo agora, que é tan, tan sumamente doada para transmitir en directo, pasar a OBS na que todo é manual, todo o tes que facer ti, todo vai por duplicado ou triplicado, porque tes que facer a conversa por un lado, por exemplo, cando facías o blog para a ser, tes que facer esas conversas, telas nun lado, nun monitor, despois de aí capturar a OBS, como, como foi esa evolución? Os poucos, sí, bueno, a lo loco... No, a ver, eu, o tema do, do OBS se iba un pouco en paralelo, porque eu, cando dixen, bueno, tiramos por StreamYard, era porque estudias outras posibilidades eh, claro, eh, por OBS pues, tira pas pues, igual por Skype ou por algún outro sistema de videochamada non sei, sé. Sí. era máis cómodo o que está máis pensado porque entra esa xente é isto, que estreñar xa para mm -hmm. pero, o que te digo a parte técnica sempre me chama entón, eu lembro uns croquis pero demenciais para faceros de o preaplauso que eran plan, entrame por Skype por tal lado, teño que mandarles porque eu quería que eu metíais vídeos, entón tiñan que ver os vídeos do programa non son a min polo Skype. Entón, claro. mandaba sinal do directo por aquí, non sei... Pou, uns, te, pf, uns croquis eh, que eu creo que con, con, iso saltan a casa do papel directamente eh, pero, pero, nada pero tiña sen que tú, que xa, xa o manexao un pouco, ao final, claro, obviamente unha ferramenta que te dá máis posibilidades canto a te has estudiado ou aprendida ou vas estudiando máis pois pues, tens moita máis posibilidades entón, claro, claro hai, que ves, decir, eh? hai que decir, para que non saiba sí que aquí Iago ten un tutorial, non? Telo por YouTube, o tutorial de sí, está como, na de recuncho de como configurar o OBS, un dos é un deses tutoriais necesarios que deberan de poñer plataformas que, que cobran cartiños públicos para, para todas estas cousas, para promover os contidos en galego, en YouTube, eh, Twitch, etc. Eh, e non teríamos que estalo facendo xente cos nos, con noso tempo e con nosos cartos. Pero bueno, é un deses eh, materiais que son de ver se un está pensando en en meterse a a a facer un directo, a configuralo, etcétera, etcétera. E foi onde foi donde aprendin a recortar a a miña imaxe en OBS sí. porque non era quen, eu estiraba sempre. Si, sí, eh, deformabas, tal, si sí, ou non. No. Eh. Pero eso é meterse eh E probar, pero bueno, también era, era interesante porque al final también estamos hablando. Al final, porque he decidido hacer contenido videojuegos en galego, porque que apenas hai, estaba en el Gamer. No conocía, ainda a, a, xa había gente que estaba haciendo directos en Twitch. E, Algunos volcaban ese contenido a YouTube, pero pero claro, pues digo, pues camesma. Ahora estoy me topando con esto. Igual ahora que estaba, digamos que comenzaba comenzado Twitch en galego, pues mira, igual este, este vídeo en concreto, en este momento puntual, no hay nada y e ayuda, y e tampoco. era un vídeo neste caso que quero decir, complica moi facer unha lista. Ese tutorial pois ao final mm, sí, Digo, con... abriuse xa pues... boca moitas veces por cousas que atopabas que, que ti dabas porque non existían. Eh, cousas que atopaxe en galego a posteriori e que pensabas que non existían antes de comenzar ti. Porque a, a mí ni pasoume. Video... A nivel videoxogos, non. A nivel videoxogos, non moito. Sí, que había, por ejemplo, un dos que conocí más tarde fue el Blog de Memoria Pixelada, que luego creo que espiritualmente pilló así un poco a Luba Morcego. Memoria Pixelada, escribía gente como Agos Recosa, John Amil, e otras seis siente que no lo tenía controlado. E desde ahí creo que es donde nace la primera retransmisión en Galego en Twitch, eh, sería desde, creo que, la cuenta de, de Memoria Pixelada, que era precisamente Agos, jugando eh, ahí un show de monopatín. Uh -huh. si, sí, eso chama, o sea, de 2015 a primeira, do que, do que hai constancia que igual é anterior, pero digamos, de, de que teñamos sí. rastrexado, é eh, esa bueno, pero si a nivel de videoxogos shows... por aí andaba, Twitch foi cando naceu, non? máis ou menos bueno, claro, antes era Justin o algo... era, ya, era Justin TV Justin TV, eso eh, claro, non sei sé se si hai alguna cosa por antes pero, claro, a nivel de sí. Show, realmente Quitando o que están facendo Galicia en Gamer, a nivel mm, sobre videoxogo, eh, eso, audiovisual, porque en texto sí que teñamos máis cousas, incluso pues eso, en redes estar. Pero do demais, pues si sí, te tiñas te, na Radio Galega un programa, pero tampouco estaba vendo a nivel tele no zigzag había unha, estaba Luz Castro en aquel momento facendo a sección, pero non deixa de ser unha cousa moi magazín, pero talmente visualmente falando dos xogos E parándose en detalles dos xogos e que non, non había e de feito agora mm, entra, entraron os de Lilium que é interesante tocan anime tamén sí. pero están están co xogo que eu, a verdade é que, agradezo moito e tamén bueno, sí, cambio, de feito pasan... veremos, los, veremos los o venres seguramente no, na gala de youtuberas sí. que irán por ali sí pero realmente é que non hai moito e, claro eu agora mesmo tamén mm, un pouco do proceso que me pasou o ano pasado de facer tanto vídeo que dixiste que me te mareabas normal foi un pouco o de probar e o de Igual ter moito contido, igual non era da cantidad da calidade que esperaba, que espero que podía ter con pouco máis de pausa, pero parece interesante que houvese contido. Porque que non había nada falando de de consolas antigas, e que non había apenas nada, que se é dicir, o vídeo No no balance que se fai sempre que teño falado mesmo con Darío Lago de o son das ideas disto, no balance que se fai habitualmente entre calidade e cantidade, primache a cantidade, non? Que foi un pouco tamén o que teño primado eu moitas veces sí, a ver, no, non, digo que sacase raya. Fa... Eu... Claro, pero o, o, facelo, ainda que <laughs> no meu caso si sí, saquei moita morralla, facelo, ainda que saia mal, ainda que vaia un pouco a trompicós, pero facelo, e que quede feito. Si ven alguén e o quere mellorar, que o mellore, pero facelo claro. e que este feito. E, e de o feito que si está algo, e eh, que lle podes dar para alguén que se queda poñer a mellorar ou compla... complementar, o que mellorar tamén queda un pouco en plan, sí. eh, non complementar, prácticamente son de tal. dicir, eu non teño ningún problema en que se colla un vídeo meu, eso sí, sempre falando coa xente que que, que país estamos, non? Pero eu non teño ningún problema en que se colla calquera vídeo que eu teño dos 260 e pico que hai, que se colla un vídeo e que e que se mellore, é dicir, e que se publique noutra canle, sabes? Sempre cando nese vídeo se mencione este vídeo é unha idea original de xa está, é o único que pido que ao final é o que pide Youtube tamén ¿Sabes? O, o Creative Commons de YouTube es básico, es de mención. Sí, sí, sí. Eh, eh punto. ¿no? Entonces, yo, sí, sí. que se mencione, pues esta idea vina, vin en un vídeo a este señor, este señor mayor que ahora está caduco. ya. bueno, pues eu voy, voy a dar una vuelta y voy a no me llorar. Pues adiante, tío. Adiante que son cosas que me quito yo. No, pero eso, al final, claro, eh, eh, hay tanto mm, de lo que puedo tocar a nivel de ahora mismo de, de videoshogos. que fun probando un pouco de todo. Incluso me levou a iso, a facer un tutorial sobre o BS, que non é directamente videoxogos, ainda que moita xente que mmm, xa videoxogos lle pode interesar pola temática de facer os, os directos e os streamings. Pero, claro, eu, no, se quisese estar na zona de confort, pois pues, podría votar falando das consolas de Sega 290, e eh, Sonic todo o rato, e eh, dame para facer tropecentos vídeos. Pero que problema é que ten? Que é moi, moito máis de nicho do que estou intentando facer agora, que xa ten o seu nicho facer cousas en galego, entendamos o de nicho e facer o de <laughs> e facer pois, Día penso, que me a sí, sí. vou me poñer eu a mellorar os 300 primeiros vídeos que teño aí unha fin de libre si, sí, si sí. <laughs> <laughs> ai deus eh, sí, e de... eh... en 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 a pecho. Eh, pero iso, ao final parece moi interesante int Intentar encher Valeiros para que enlle poda chamar Videoshow, pois pues, logo poda Por unha banda, pois pues, entre no resto de contidos que a ver, máis alá de que sí si que primei máis eh cantidade súa de calidade tamén eu creo que teño un a, a, a sorte de formación eh do meu percorrido profesional tamén eu creo que me axuda tamén a ter xa unha unha base bastante aceptable. Vamos vamos máis aceptable. Claro, claro, eu eso, eh, en vexo volo moito sanamente, obviamente, no A a todos os que tedes pois pues, comunicación audiovisual ou algo relacionado con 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 eses estudos porque directamente te des una, una planificación previa. Es decir, sabedes cómo planificar previamente, mínimamente, sabedes algo que uno no sé, que es cómo planificar qué voy a hacer primero, qué tengo que hacer después, qué tengo que tener aquí, qué tengo que tener acá. Después que o hagas mejor o que o hagas peor o que directamente digas ti, vale, sé que tengo que hacer esto, pero no voy a hacer, si hay otra cosa, ¿no? Pero digo, en Besho Moito ese conocimiento de decir, coño, pues... a escaleta, non? Que dicía Madia Levo. Eu, eu a escaleta aprendina co tempo, é dicir, eu nas primeiras conversas ia a peito. Sabes? Oxe. O que o que saíra como a hoxe. Pero claro, a de hoxe dentro do que cabe a escaleta está un pouco borrosa aquí dentro. Pero eu non podo ir, imagínate, imagínate unha conversa como a que tiven con Luis Iglesia sen ter nada apuntado. Que va, que va, é que non, non podes facer iso. É dicir, eu técnicamente doume conta cando chego a unha conversa que planificara con, con Fede Pérez e dixen, é que non podo ir a falar con Fede Pérez e falarlle do tempo. É dicir, teño que saber algo del, teño que documentar, teño que buscar, teño que apuntar cousas para que non se me esquezan, non? E a raíz diso empezo a facer escaleta, empezo a facer esas preguntiñas, non? Para, para, para polo menos ter un guión, Hmm. Pero, a veces non é niso, no, non só iso, é, eh, porque tamén depende o formato, quero dicir. Eh, o exemplo, o de reaccionar, pois pues, reaccionar no, estante, no eh, ou sei, pídeme tal canción, pois pues, na teño preparado, vídeo tal, tal, e eh, logo tiro para diante, é eh, un forma é eh, un formato máis máis vivo, máis natural, chama menos natural. Igual non é o que está buscando alguén, prefiro alguén máis listas ou cousas máis guionizadas, tal. Bueno, pois pues, ten que haber de todo. Pero, quiero decir, no, obviamente unha entrevista que no vas con alguén, pois pues, como eso é, teño estos minutos para falar con estas persoas, ou fago ben este momento, ou non, non arreglo logo en postproducción. Claro, eso, eso é unha cosa claro. que non se pode facer. Pero hai outros de formatos, pois pues, tamén... Decir? eu, eu, eu vou que podes experimentar tantas cousas de comunicar e cousas que ás veces nin entendemos, por exemplo, que me pasou a mí en Twitch que me petou a cabeza, que logo mm, o sea, eu, eu non entendo eu non consumirei, pero para que non use o das salas de estudo. Eu non entendía que era iso. Pero logo explicarme un pouco e digo, mm. "Vale, é que non é un directo eu... para ser, non é un directo para ser consumido activamente, é mm. algo que che fai compañía, é un, sí. un pouco radio, é un pouco radio." Cando me chamaron porque, porque Twitch está moito de radio. Claro, cando me chamaron eh para dar esta charla sobre Twitch en aulas galegas, me chamou Pilar, non sei se anda por aí aínda. Eh, Profa. pois eh Eu fundar a charla, claro, dicía eu quen son eu aquí para falar de Twitch e non son nin que máis tempo leva, nin nin moito menos, non? Pero documenteime un pouco, tal, e fixen, eu penso que quedou chula, non? E falei nun momento dado pois das salas de estudio, que das primeiras que eu vi, seguramente houve as previas a esa, pero das primeiras que eu vi foi a de Jaime Altozano, que tiña superpulida aí o tipo, non? E e e pareceu-me tamén é dicir, vinlle a a práctica porque ele explicou na nun vídeo de YouTube. Ele explicou nun vídeo de YouTube o que quería conseguir con esas salas, no? que era incrementar a produtividade do estudio. Entón, claro, cando eu conto ali, pois moita xente que estaba ali que quería preparar as oposicións, xa dixo, oh, pois xa o teño, pois vou facer unha sala de estudo para preparar as oposicións de mestre. Sabes, e dicías ti, hostia, mira pa aí. Sabes, é, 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 un, é, un, é unha movida, é dicir, é, é verlle Un, un, unha utilidade a algo que ao mellor o, os maiores ven, mira, xa están xogando os videoxogos e tal, que os meus alumnos a que, a que fagan sala de estudo, a veces estudan algo sí, home, non sei pero, pero eh, agora que tocamos o tema cultural, eh, vinche nunha entrevista que falabas de que, de que hai moita cultura nos videoxogos, é dicir eh, moitas veces ente, A xente que non xogaba videoxogos ou que non xoga videoxogos, ve a, a, aos que aos que xogades ou aos que xogábamos venos como venos como como unha cousa rara, non? Como unha cousa Sabes o que che digo, como unha como, ah, mira estes que están aí vendo vendo como xogan outros e disti, e logo meu pai cando iba a ver o ful, o fútbol ao bar está xogando o fútbol, realmente, ou está vendo como xogan outros o fútbol. Porque meu pai nunca unha patada, unha pelota, lle deu. A ver, aquí Como abrimos final. un abrim abrimos un melón que isto tampouco se sí. a, a, a cantaxe de. Gente menos do chat. Sí, o melón da meloreza, non se sé canta xente lle pode interesar que al final lévanos o tema este dos bonos culturais e eh, que porque o que se cuestionou nos bonos culturais sempre foi persou se gasten en videoxogos, en algún caso dicían cómics tamén, pero o, o o dos o dos videoxogos Eh, vamos a ver. O primeiro, seguimos xa ao que é a normativa os videoxogos están reconhecidos como produto cultural desde 2009 por unha lei a nivel do estado do estado español. Quero dicir, ata aí fin do de, fin do debate. Quero dicir, con eso xa se pode xa eh, eso, pechar o debate. Pero claro, que ahora cada vez, aparte, mira, que bueno é pa, que Pablo Casado cada vez que pode dio dos videojuegos, os cómics, con bono, para que se lo gaste, que... mira, a ver. Joder, es que esto como todo, como cine. Todo o cine é, eh, mm, ten uns valores culturais eh, a, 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 criminais, bueno, non me sabe ningún adxetivo mellor, ten uns valores eh, culturais in, importantes ou todo, toda a literatura eh, ten... O sea, quero dicir, hai de todo. En, en, en os videoxogos o mesmo. En os videoxogos estamos falando, para min, dun dos produtos culturais máis completos, porque ao final non só... So, eh, une, une moitas artes Tes te arquitectura, porque claro, hai que diseñar escenarios E contratas arquitectos Para facer os diseños De algúns videoxogos Tes música, que xa non temos que debatir nada Tes te arte plástica visual Que tes te o diseño de personaxes Todo isto, decorados eh, te Tes tamén guión o sea, Tes te moitas técnicas cinematográficas e logo sumalle o que te, o, o que o principal vector e o principal componente que o fai diferenciador os videoxogos que é o da interactividade e, mm. con iso tes uns produtos culturais ben completos que que si, sí, que podes ter xogos que son, o, poden ter eh, eh argumentos ou intencións que son deleznables, como pode ter moitas películas que igual non son as máis edificantes, ou pode haber literatura ou, eu que sei, algúns libros de sí, autoaxuda que non hai por onde pillalos, sí, eh sí. que forma de outra cousa. Está claro, claro que haberá de todo, pero que é eh, eh, un produto eh, cultural moi completo cando parte cando cando a industria está gastando tanta pasta en xerar ese produto como está gastando, que hai videoxogos que xa costan máis que algunha película. Eh, Canto antes eh, era impensable iso, non? Si, sí, eh eh e o dito, eh, ao final eh claro, a medio que me que siguen con, porque parece que hai un momento que se di, sobre todo no ámbito dos xogos, claro, a cultura, eh, claro, no mesa cultura, é cultura. Pero entón, estás como nesa zona segura e dis, bueno, este este debate xa está pasado, xa está pasado. Pero chega o tema do, por exemplo, dos bonos, que faime gracia, por exemplo, aquí aquí en Galicia o bono que ten a Xunta para os videoxogos tamén se dá e non están dicindo os do mesmo partido que, que pasa co, co bono bueno, para videoxogos e que, e que tal cacao de, de, de conceptos sí. de conceptos non, bueno, cacao é política ao final Si, sí, cacao en xeral, ao final tamén, a ver, non, non te moitas luces porque a partir das oito como non hai sol pois xa vai a cousa como vai <laughs> xa, xa, contaba, xa, contaba, bueno, Pero, eh, no, eh, eh, damos eh... Dime, dime. Si sí, por, por pecharme que me, me dicíaste o de ver ver xente xogar. Claro, hm mm, o que dicíaste do fútbol, pois pues, eh Claro, claro, é que é que dicir, remataba aquí ma día levo, ¿no? Que dicía, "Gran verdade, Fran, eh levamos a vida vendo xogar." É que é certo, mesmo cando non te lexían para xogar a partida de titular, ti estabas vendo o partido ali no banquiño. Si, sí. sabes? O o final Levamos moito tempo vendo xogar, ou ou o típico que che regalaban unha maquiniña e o regalábanlla teu irmán e mentras un xogaba o outro miraba por riba do ombro a ver como como facía, no, Dale pa allá, no, fai así, sabes? É dicir, o final É unha movida. Sí, e que é que, é que mira, hoxe vou botar luvas por todos claro. lados, eh. Dice aquí María Levo que na miña aula ímos investigar a xeografía de México e estou imaginando unha sesión múltiple de Forza Horizon 5 en serio, oxalá. Pois, pues, é pues, de mirar, jolín, mira, Forza luba, levo, luba, levo, luba, levo, luba. levo 40 horas con Forza Horizon, non sei que se che fai falta preparar a unidade gigántica. Pum, veña, outra luba aí. Si, sí, no, pero todo isto fago en pretempada. Eh, claro, é de pretempada, eh, a luba é de pretempada. Pre no. Que, que dito isto, a min, igual que en o fútbol ou En general, muchos deportes pueden aburrir, simplemente velos. También ver a la gente jugar videojuegos, esa Tampoco te creas que una cosa que me echan a mí. A mí en ese aspecto Por... me mucho, gustaba mucho cuando cuando cando, eh, cando, cando tú hacías, sobre todo o Cuphead, porque encantábame esa banda sonora, encántame, me teño varias canciones, la lista de que me gustan en, en, es que... en Spotify, brutal, brutal, son moitos de esa música de Big Band. e sor sorprendeume lembrarme, sorprendeume lembrarme do, do tipo Ted Avery, que era o, o debuxante dese de tipo de debuxos, vale, esa, ese tipo de grafía, sorprendeume lembrarme diso porque había moitísimos anos que non vía nada del e e a, a donde quería chegar con todo isto? De, de interactividade no directo, creo. Abuelo. Eh, ah, Vale, e outra, outra que me molaba moito era o que fai ás veces a que cheira papá. Que se poñen a xogar a un videoxogo, pero vanche falando de outras cousas á vez que van xogando, é dicir, eles están xogando, pero están falando eu que sei, pois pues de Da, da narrativa eh, que ten o guión do xogo, non ves? Porque aquí isto é, trátase de non sei que... E, e los que empezan a tocar uns temas, claro, e, e non vai nada co xogo, é dicir, eles están xogando por unha parte e falando por outra quen queira entrar a ver o xogo entra e quen queira entrar a, a escoitalos pues, entra a escoitalos falar, a min gustame moito iso tamén sí, que, sa, que, ao final é moi, é moi radio creo sí. que é unha cousa pues, dice antes o Twitch que ten moito radio que eso que comentaste a que cheira papá pasaba con ir arriba do Mar, con, esos dibuixos que está a 4 horas, pero sí. está che falando, está che entretendo está, está che acompañando, creo que, que se da radio que te está acompañando Ajá. eu creo que hai días que tamén en Reconcho nos pasou sobre todo cando fechamos as partidas abertas estas que ven a xente, Pónse ponse a xogar con os co Tetris, xuntámonos aí sí, sí. 6 7, entón abrimos o Discord, empezamos a falar pois pues, o Sequedo, o Xabarín ou non Sequedo, o... bueno, eh, ao final estar facendo eso. E sí. eh, eh, eh hai xente que queda a ver, que curiosamente mm. esos directos funcionan bastante ben, porque tamén ao final de xente falando sobre un tema e aparte ten eso, poder falar un pouco da partida en si, sí, Pero entre menú, entre pausa y tal, pues va sacando otros temas. Yo creo que es bastante interesante. Yo creo que por eso, porque también acompaña muy todo ese tipo de directos. No, no, está eh, claro lo... que acompaña, es eh, eh, okay, eh, decir, sin ir más longe, es un show gay ainda en, en Twitch, a nada. Y aquí estamos, 307 seguidores a día de hoy. No. Ma, ma que non dixeses antes isto, porque entón preparaba aquí unha cerrona para xogar algo. Xo. agora <laughs> va a estar complicado a parte técnica. No, pero digo, pero pero eu nunca xoguei, máis que o pinturillo que me metí unha vez a xogar con mm. vos, lembraste? O pinturillo e máis o mm. que xoguei sí. algunha vez, pero xoguei de estar nun directo e colaborar no directo ou algo. Pero, pero pouco máis. Pero esa, esa parte chula, de, de colaborar, que eu por exemplo, que fai media tamén creo que ofician a que chepaba, a que chepa papá de xogar co chat ao GeoGuessr. Para min é aí onde está o darllo xidiño. Sí. Para min a vantaxe que que so si sí que é unha cousa que Twitch che permite respecto a outras plataformas de facer isto que uh -huh. creo que a interactividade está mellor traballada ou tes máis posibilidades. Eh, por iso, por exemplo, a min o que fai má de alevo cos cos mapas e todo isto, que ten a súa escaleta como ten que ser, eh todo iso, eu ese tipo de cousas son as que case máis me interesan máis eh no que son os directos. Por iso, mm, claro, por iso no, no poñerme a xa está hai veces que sabe ben, hai xente que se entreten Eu lembro un día que abrín aí o Super Mario 2 que facía 33 anos entre e entrou moita xente e fixan, bueno, por lo menos danos para facer meña, pasar esta fase se morrer e a xente pica se, xa está a cosa é falar Necesito. ca xente que te está vendo e interactuar uh, cando, cando Cuphead non sei cantos puntos poido ter agora no, no recuncho pero Eu tiña oito mil e pico cunchos, unha cousa así, ou seis mil e pico cunchos, unha barbaridade. Eso é un 0,002% do que debe ter Farum pero... si, sí, sí home, claro, porque Farun porque estaba aí con, con Ano de la... Viewer. <laughs> joder, Farum que estaba no con Ano de viewer. viewer, joder. Pero bueno, eh, Yago, dámoslle a esa cancionciña, a ver que nos piden es que no, por aquí. Non me dixeron por aí nada. A pues cousa si que no... fosa... Fos diciendo alguna cosiña, mientras. Podemos yo hacer una intro a 50 de YouTube. Iodation. Así, impro. Vale. ¿Cuánto querés que dure? Un poquito, 7 segundos. Estoy volviendo aquí a. Uy, algún. Dalle 15. Nada, pero bueno. De gratis, me la haces. Precisamente esto que me da escaleta de mañana. Sí, no, eh, gratis sí. Otra cosa que se valga para, para algo, que es otro tema no, interesante. Las no. eh, 50, YouTube. Podéis eh, pedirle canciones aquí, Oyago, ahora, en el sí, chat. Sí. Os que, que, que quedéis por aquí, porque hubo que... una desbandada aquí brutal, ¿eh? ¿Qué pasa aquí? Ah, pero vez, no. está another viewer. Ah, no, hay muchísima gente aquí, o qué pasa que... ¿Os usuarios que marca aquí o, o Twitch son os usuarios que están ahora o son que estuvieron en algún momento? Eh, eso está raro. Eh, Hoy se alega raro todo el claro <laughs> día. Aquí marca, aquí marca esto, un esto, lote esto... y márcame seis nada más. Nah, eso no... Bueno, y dependiendo para tam, ahí tampoco Si mira. De alguna canción. Sí. Puedo, puedo aproveitar e hacer un mini anuncio Posso de pretempada por su mañana? Y e aparte tengo que hacerte consulta, porque tú eres pionero en una cosa, no Twitch en galego. ¿Sabes sí. de qué estoy aferrando? Eh, sí. mañá vou intentar facer unha cousa semellante, entón sí. quereche pedir consello. Mañá eh teño que estar por Vigo e se como que xa é Nadal en Vigo, entón puxeron un parque de atraccións, non sei que mm, demo fixo aí o o Señor dos LEDs, que logo nos dona os LEDs ao resto dos gamers durante o resto do ano. Eh, <laughs> e, music Sí, o With the Lights, e creo que ten cousas de videoxogos Ora, creo que cambiou un boneco de neve que había Ora hai un Super Mario, e creo que hai dous simuladores de non sei que Entón a idea, mañá é eh, eh, Un horario moi bo Pero pois, pues, se eh, alguén facendo a comida tal Mañá, sobre as doce media pasadas Faremos un directo na rúa un eh, IRL. Desde móvil, eh, en RL eh, Polo With the Nadal In the Nadal of Vigo, Leva eh, gafas de sol Efectivamente Sí, si sí, no, vas, van facer falta eh. da, de, No, é moi, eh. doado eh, O consello que sí. che dou Leva uns cascos e listo sí, desde móvil. Era como que, iba Que logo, sí, que logo iso Luz, vai evolucionar Luz xa di aquí María Lemo Luz, Luz, Luz xa sí, claro. Luz, Luz entón, nada, dar un paseo por ali eh, No caso de que, bueno, se si hai xente ben que o verá sino, si Se non, se hai unha cousa interesante Cortaremos e mandaremoslo para Youtube todo isto en pretempada eh, Quedaba así ese anuncio Por ser si alguén de Vigo que viu, por que me comentase, pero bueno, senón imos ver maña que hai ali sí. de... Di aquí Madiá Levo, long life to, to IRL. Eu eh, estou pensando moi, moi, moi en serio eh, facer un IRL dende de a gara de youtubeiras. Sí. Que un IRL? Instant, xente... instant, real life. Penso pero eso, que. es, pero eso, eso sempre instant real life, quero dicir. O sea, o que é... No, as... IRL que... é o modo o modo de, de videoblog que ten uh -huh. que ten Twitch, que agora ampliáronlle as cousas ah. verdes estas de piscinas e cousas raras Si, sí, o do galego polo que sexa non, non <coughs> O do non galego aínda non chegaron aí. Creo que está no 3000 e pico e van polo 100 de algo. Non lles cabía. Eh, dime primeiro antes de máis nada sí. eh, que que está aquí a xente que non que non se anima a poñer cancións, entón a a que a pedirche unha un tema, dime antes de nada que canles de YouTube porque veñen aí youtubeiras, pero eso que non te afecte. Que canles de YouTube che sorprenderon, o sea, te sorprenderon no, no, no último mes, va, ou nos últimos dous meses? En galego. Uh -huh. E -huh. Tenho que mirar o nome, porque agora mesmo sou unha. Describe. Que, unha rapaza que falía, falaba de eh, se se pode foder en galego. Que non se che sona quen en sí, que vo, el... azul, creo que algo da perra de non sei que, o Cadela. Ah, non... eh, coidado co Cadela. Co cadela está, Dios. Eh, sí. coidado co Cadela, que era dúas, du, era dúas, non sei que, un micro e tamén era Ocus Pocus, tamén estivo aí en Ocus Pocus e agora montou coidado co Cadela. Si. Sí. Noria pues... Vil. Sí, pues, es do, do, dos últimos dos meses así en galego novidades. Logo obviamente xa os xa máis coñecidos que moitos tamén andan polo Twitch non ra cousas, pero si da novidade Iso. E logo todo son mal va... O que está facendo en Youtube Está interesante O que pasa é Falta O problema que temos en Youtube Que é constancia Porque cando és unha cosa que che mola Dís Jolín Que era outra semana claro. Que magua Que, que, que magua Que non, que non haxe máis non? Claro Pero digo tipo Estes adentro Pois sabes que non llevas dar a turra Porque sabes ti Exactamente o que supón E aparte elas, En TikTok é maravilloso O que está facendo Pero bueno sí, sí. Caso, Porque pues, TikTok TikTok teño en güeiros y Instagram y TikTok no. bueno Instagram ahora como permite poner ligazones estamos ahí se nos va a dar, está guay, sí, sí, dar sí. un sentido de que si un no, sí. Instagram quedas ahí bueno eh, ya pues que estamos, qué tal qué te parece mira para sí. rematar aquí por todo alto como si fuera panorama esto qué te parece un Dolores se llamaba Lola vale y rematar como Ese si de fuera, los suaves sí como si fuera <laughs> no panorama me si, no, no me sé si nada de los suaves Va a mandar. Mira, facemos a, a 2.50 do YouTube. Xa veo be, o velho, já veo o pedir unha roqueirada, non visto. Si sí, debe ser algo así. Pasa, ahora teño un momento que vou a poner aquí. Mhm. Uh -huh. Pero tuju. Que boomeres Vou a cambiar os altavoces <laughs> de sitio. Dios dos do rei, que boomeres Que boomeres, Non, non, a ver, é eh, que eu teño un problema co rock en español en Que Don <laughs> masiva cancelación de supres de Ourense. Ostras. <laughs> define masiva, María Alejandra. Pois pues es que teñas. Que sigan pero... aos suaves. No, pero ahora en serio, en en Ourense só deros moi de los suaves, o sea, hai como orgullo de los suaves ou unha cousa. É es que son de Ourense. Sí, vale, pero tamén hay xente, tamén Paco Vázquez a Coruña, e que quero todo o mundo, sabes? Decir... Ah, eso sí. Quiero decir. Mira Mariano Rajoi de Pontevedra. <laughs> No he hecho cuento más. Sí, Me sí, sí, he despertó bochata sí, vale. ahora, ¿eh? Hombre, claro. Empezar a ofender aquí a Ourense. Urense a Feriche, Urense, ahí. Feriche, Ourense Feriche, Feriche. va a la irada. Maldita sea. Vale. Eh, a dos 50 de YouTube. Vale, entonces en teoría va a ser esto. Vale. Si no, Voy a marcar aquí un tiempo. Esto va a vibrar un poco micro. Ostras, esto tiene un fumo de calazo. Vale. Cuéntame. ¿Qué quieres que diga la nueva sintonía de los 50 de YouTube? Maestestro, que es, que es, que es claro, Jacome. ¿Qué crees que de a no 50 de YouTube? No sé. ¿O qué? A 50 de YouTube. Son las vale, 50 vale. canles que me isopetan. Vale, pues a buscar primero una base. A ver. Vale, estamos, ímo, aquí ímo a directo, estamos aquí en directo Estamos aquí haciendo una impro para ver si sacamos una melodía para las 50 de YouTube. Que no hubo lista vale, este tó, mes. Estoy pensando en armonía. A ver qué es ahí. Y me

a 50 de youtube aquí un plano Se ve así oh, yeah. ¿Qué entonces ¿quién quedará de primera? ¿cuáles vale, serán las nuevas entradas? ¿y a cinco que pueden volver? bueno, a veces son más de cinco

Dolores se llamaba Lola en Ourense queren que es ofenda a los suaves, xaves, a los suaves, xaves Eita. ofendiditos de Ourense, dos do rey, madre alevo, pide por mí E máis, desde que está, ja come, ja come Ay, ja come, ja come, ja come Ay, ja come, ja come, Ay, ja, come. Ja, come. Ay, ja, come. Vai pa comer, ja come Ja come Ai, Ja come, ja come. Ah, ja come A ver, imos xuntar Vai... Imos xa rematar isto Imos intentar xuntar A ah, ja come Cualo today Entón xa peta o universo Vai pa comer, ja come Ja come Ai, Ja come, ja come ah, ja come Vai pa comer, para ja comer, comer, eh, comer, Hey, ya está. Qué bon. Okay. <risa> Chapo. <risa> bueno, esto tocado es este un material bon, una, una lírica, una métrica bien trabajada eh, todo bien, un set tan vos, pues ya está. Con esto tenemos una manera muy moderna, directo. Sí, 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 sí. Pero, vale. pero que está, que está, que está muy bien, eh. Es decir, a mí, a mí convenceume, eh. Pues nada, pues si ya está bien, pues esto ya mando chayo o waf o, o punto waf, mándalo para Spotify. Eh, luego videoclip ya te encarrestes, eh. A mí no me. <laughs> está bien, está bien. Bueno, eh, Yago Gordillo. eh, capataz de Recuncho Gamer SL. Si, sí, mellor capataz, porque antes chamaxe responsable, responsable na vida, dixen, Julio. Eh. Dixen... Ao oh, dixen, é que é que é responsable. Eu, no, dixen que, ideólogo e comunicador E antes responsable. Que que... Sí, dixen responsable. Levo dúas horas con iso clavado na cabeza. Hostia. Bueno, non sí, se te ocurra, puede, ch puede, puede, che de ocurra decir, chamarme puede. responsable. Eh? Bueno, pues irresponsable en Recuncho Gamer. Aí, un sí. grande, un grande do Twitch en galego, eh, poñendo o contido en galego na rede de Twitch. Moitas grazas por ter vido a Lobeira Today. A ti, neste caso, por facer a segunda. Xeras Se que non hai dúas en sí. tres. Non hai dúas en tres. Eh, de feito, había unha pregunta máis que che quería facer, que bueno. era de eh que era que como de ilusionante eh é que me estou escoitando. Digo, ¿cómo de ilusionante se parece a, a comunidades de Galego Twitch? De Twitch en Galego. Por lo menos cuando llega a Chaela. Cuando ahora no es nuestro huevo tampoco. Pero veo que está haciendo. Está ahora media levo ahí, eh, que ahora tiene escaleta, entonces ya está pidiendo relevo ahí, ¿eh? ¿ven? Eh, mm -hmm. Ahora mismo, si te digo verdad. No sé si se no hubiese o a base que hubo en los primeros meses de recunchos no ves a base que estaba creciendo de, de Twitch en Galego, si ahora estaríamos hablando de recuncho Gamer aquí. Inclu uh -huh. De seguir haciendo vídeos e y tal. Me ha saludado de que ahora es sempre... mismo estoy en stand-by y e tal. Pero... Sí. pero bueno, estás en standby un poquito, tampoco le vas a Anos en standby sí. Explícame. No, porque no puedo. A Anos ya no da Pero digo, a min, a, a, min, por exemplo, eu sempre digo que me pasou con, con, con Twitch en galego o mesmo que me pasou con Pod Galego, que son dúas comunidades que me inspiraron moito. Sabes? A, a, a facer cousas diferentes, a seguir facendo cousas, a... Non sei. Gustoume. E sigue me gustando, eh? Esto, esto, esto está sendo un podcast. Levamos dúas horas 14 aquí. Podedes ver máis podcast que este, eh? Podedes irvos daqui, a escuchar otro podcast en podgalego.agora.gal. ¿vale? Sí. Hay más que aloe ver a today. ¿eh? Sí, non... Está de reconcho Gamer, que comenzará tempada, ahora no, que estamos También, en pretempada. Claro, están está en pretempada. Ahora, Yago, están en pretempada, pero te des 157 podcasts ahí activos. ¿eh? Es decir, a ver lo que facedes. Dito esto, Yago, muchísimas gracias por pasar aquí de nuevo. e agora vou facer a, o final que fago para cortar en YouTube e despois xa facemos a, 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 a o, o como lle chamas ti, porque eu chamo xa salto, como a incursión. Xa incursión, facemos a, sí. a incursión a unha canle que, que digades por aquí polo chat. De acordo? Entón, eh, a vos, moitas grazas polo vosso tempo, moitas grazas por chegar ata aquí, dúas horas 15 vémonos noutra e aperta. este momento incómodo no este que a xente incómodo. pensa que xa rematou e seguimos en directo, verdade? Si, si, si. Que outro día Anxo petou, Anxo a cabeza outro día. Sí, pero seguimos en directo. Si, si, si. Bueno, agora imos facer unha rai, vale? Eh, somente imos ver a ver quenes están. Están a CRTVG, Está a Ciencia de Tal, está Orgullo Galego e está Miguel Fieiro eh, tendo os directos abertos. Como se come isto? Como que dous? Si sí. Hai dous aquí abertos A mi só so, so me saigo Pois pues a mi salenme dous, mira como está isto bah, está Bueno, vos diredes un... no chat A quen lle facemos o, o directo Eu penso que xa solo por, por afinidade De que estes últimos días me leva feito dous, creo Ou tres, o Miguel Facer yo a Miguel, ainda que orgullo Tamén lle podíamos facer Non sei, teño disyuntiva aí, votade aí como xa de xadelos Eu mentras aproveito, xa que isto caduca E agora xa non está grabado eh, Sandades por Pontevedra, El recuncho estará o domingo No Culturgal, firmando discos eh, Trae de discos, do que sexa nos, nos firmámoslo, nos Trae de un de, de Pili Pampín, pois pues firmámoslo Aí tamén eh, Tamén estaremos o sábado seguinte no Pontín Games Por pues Sandades por Pontevedra <laughs> Eu traballo máis en Pontevedra de videoxogos Que, que en Coruña, en fin Veña, pois pues, todos Miguel. A raíz con Miguel Incursión, y, incursión, incursión, y lembrade, y lembrade incursión. E lembrade, lembrade que o venres, E lembrade que o venres, imos estar tamén ese home Maseu en... <laughs> imos estar ese home Maseu tamén en eh, Ames, en Bertamiráns, na Casa da Cultura, na gala de Youtubeiras porque este home finalista en dúas categorías, Iago. Unha, unha. En unha categoría. Depois de chederme unha ou outro día, xa te <laughs> vou que me trababa moito. En fin. Veña. Ímonos Ames a quen ames, fai no ben. Importante. Xa <laughs> <laughs> se foi, verdad? Dale, dale, sube, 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 ahí, sube ahí. Cortamos xa, o que? As cincuenta <laughs> de YouTube Today Uh, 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 Esto para poner ahí na créditos finais final Aquí, vídeos, Suscríbete aquí. Tens máis vídeos por ahí arriba. Eña. As De Youtube Lista da today Isto está o vendo a la Se alguén volve, si Se alguén volve, Pois cortamos isto xa eh, Esa que envolve o directo do Twitch Ainda non está vendo E como facías ti <coughs> Chispum Chispum